Bo día, empezamos xa as xornadas finais, bueno, o día final das xornadas de hoxe, e para despedirnos vai a estar aquí Carolina Casalchico, que é museóloga, curator e xestor cultural, investigadora independente da Rede de Estudios Medievais da USC, docente externa do Programa de Maiores, cuarto ciclo universitario da Universidade de Santiago de Compostela, autora de diversos libros e artigos e, ademais, é membro da Comisión FO 216 dende o ano 2019, que é a comisión que valora os museos locais da Deputación da Coruña. Pois, Carolina, cando queiras. De acordo. Aquí está aberto. Pero estou preocupada porque non. Aí está. Non. Aí. Sí. Bueno, primeiro sinto a tardanza por a carga de toda a documentación gráfica. Antes de nada, quero dar as grazas a tanto a Araceli, a Sabela como ao deputado de Cultura, da área de Cultura da Deputación da Coruña, por primeiro darme un espazo para que a miña voz estivera aquí tamén presente. Moitas veces as museólogas e as mulleres que traballamos nos museos non as temos, quedamos no privado e non no público. Eso levan os directores, que son eminentemente o grande tanto por cen que dirixe os museos deste país. E, segundo, obrigada por facer unhas xornadas. A formación no noso mundo para min é básica, e a verdade é que eu non puiden estar aquí con vos por desgraza, por problemas tanto laborais como médicos, tiven que quedar na casa, en Lugo, pero a verdade é que foi extraordinario escuitar os compañeiros sentados aquí na palestra, pero aínda foi máis extraordinario escuitar a xente que está participando. Non houbo preguntas certeiras totalmente para as ponentes e os ponentes, unha rabia, pero bueno, xa teremos tamén tempo na mesa redonda a falar, porque eu por desgracia no día de onte non puiden estar presente con o técnico da Xunta que nos viñan a falar da nova legislación, pero me pareceron interesantes as preguntas que saíron sobre ela o día anterior. E, bueno, despois de efectivamente louvar eu sempre saco, como medievalista que son na miña área de investigación, nunha delas, sempre saco a frase de un grande abade de Canterbury que di que somos ananas a lombos de xigantes, que vos vou a contar eu agora despois de ter a Luís Grau, a Usillos, a Encarna, a Isabel, a todo o elenco de persoas que estiveron aquí e que fan museos como xanelas abertas. Pero sí que o meu tema iba encaminado. A mí, cando me chamaron, me dixeron danos un plantexamento sobre os museos locais, e a iso andaba, ata que empecé a escuitar os compañeiros e as compañeiras. Eu realmente o que levo nas miñas coustas e na miña trayectoria profesional son os museolóxicos. Facer museolóxicos tanto para exposicións temporais, que suelo comisariar, mas tamén facer museolóxicos para exposicións permanentes, que foi o que máis me chamou a idea, porque todos e todas as que pasaron por aquí foron repasando eses diferentes departamentos que hai nos diferentes museos, dende a área de documentación, a área de conservación, exposicións temporais, pero ninguén tocara o que son os museos locais e as exposicións permanentes. Entón, eu veño un pouco con eses proxectos museolóxicos que, ademais, agora no título 2 da nova lei, sí ou sí van a afectar tanto os museos como as coleccións, tamén como os centros de interpretación. Bueno, e empezando por aí, e se isto
sí. Vai con algo de retraso, pero se non move. Realmente, que é un proxecto museolóxico? Un proxecto museolóxico ven sendo, nin máis nin menos, que un storyboard, non? Que funciona para o metraxe do cinema. Vai a ser un elemento indispensável con o que deben de contar todos os museos, xa que sae del a realización o que vai a ser a montaxe expositiva. Permite, ademais, a distribución do contido de un xeito científico e, ademais, vai a ser un documento de traballo. Aí vai estar normativizado non todo os resultados da investigación, xerais e particulares, mas tamén non todo o que vai a ser o continente e o contido, con o que vai a afectar dende as partes que van a levar a propia exposición, as pezas sobre as que recae esa propia exposición, as vitrinas onde vamos a meter, non as vitrinas, peañas, etc., onde vamos a meter esas pezas a hora de expoñer, pero tamén o que o totum revolutum do edificio do continente, non, onde vamos a meter todos eses obxetos. E, sobre todo, va a constar os obxectivos. Por que va a haber esa exposición, como a vamos a querer desenvolver e que fins vamos a querer ter con a montaxe, a proposta, o discurso, todo, non, que está metido nese proxecto museolóxico. De feito, nese proxecto museolóxico é tan sumamente importante tanto para os museos como para as coleccións como os centros de interpretación. Por qué? Porque realmente van a ser as bases teóricas e metodolóxicas do proxecto expositivo. De acordo? Por eso meto esa cabeza barruntando, non? Porque, efectivamente, para facer un documento deste tipo, a cabeza ten que ir para un lado e ten que ir para outro. E, bueno, como vos comentaba, a nova lei que temos dende febreiro no título 2 do Sistema Galego de Centros Museísticos, capítulo 2, réximen de creación e clasificación dos centros, non, ven a creación e o recoñecemento desos centros. É tan importante que, efectivamente, a Xunta nesta nova revisión, eu penso que moi atinadamente, non meteu no artigo 13 a creación e cualificación de museos e coleccións museográficas que xa estaban non recollidas naquel decreto que falou Bieito dende aquí o primeiro día, non, onde se indican que o plan museolóxico terá que facer constar a natureza xurídica, a definición de entidade que promove, a creación do centro cos seus obxectivos, as súas liñas programáticas en todas as súas áreas de función e o carácter e definición das súas coleccións e das súas sedes, equipamentos, instalacións e recursos, tanto materiais como humanos, para o seu funcionamento. O 14 é sobre os centros de interpretación e é moito máis curto, non? O plan museolóxico suficiente axeitado no ámbito, obxectivos do centro de interpretación, patrimonio cultural, segundo a súa definición. Sei, porque traballo con museos de todo tipo e traballo con museos locais, efectivamente, que a veces todo este desenvolvemento é un pouco árido, un pouco lioso, pero, bueno, cando a alguén lle dan un título de medicina, o están examinando, non?, para saber que médico. Pois eu penso que cando te dan un título tamén respectivo a un museo, tú terás que presentar non as túas credenciais, que non é máis nin menos que un proxecto museolóxico. Por eso é interesante que os museos, non as coleccións e máis os centros de interpretación, non usurpen un título que non lles corresponde, porque, ademais, detrás desos títulos, museo, colección, máis centro de interpretación, hai profesionais, pois como eu e como vos, que non nos poden suplantar a personalidade. De acordo? Se a un médico lle usurpa a súa personalidade e o seu posto, pois un zapateiro, o médico denuncia. Cousa que non estamos a facer os profesionais e as profesionais deste país, con moitos museos, centros de interpretación que abren sin máis e se poñen o título sin ter nada que ver con o que é un museo ou un centro de interpretación. Neste país, nada máis que pasa eso,
con os centros culturais. Non o pasan con os bares, non pasa con as consultas de dentistas, non pasan con outra serie de profesións, sí que pasa con a nosa. Por iso que, dende ese punto de vista, é moi importante regulamentar. Outra cousa é, e xa entraremos en debate, non? Como realmente nós podemos saber se realmente a Consellería non ten a ninguén específico para que vaya a mirar se todos os museos, centros de interpretación deste país teñen non un documento que atestigua non que sí que o son, como é o proxecto museolóxico, neste caso, pois aprobado pola administración competente de turno. Pero, bueno, como hai unha palestra non onde vamos a poder debatir, pois serán temas que deixo aí. E realmente, a ver se cambia, aí está. Detrás do título da poética, a política, o ser ou non ser dun museo local, non vos vou presentar pois o último proxecto museolóxico permanente que desenvolvín, dirixín e certifiquei, non que foi no ano 2017 e que foi o Museo Diocesano Catedralicio de Lugo. Realmente, da poética e a política, non? Eu interpreto como o yin e o yang, non de toda a historia. A poética, a teoría. Todas aquelas cousas que tú botas non no proxecto museográfico que logo, ademais, vas a ter que desenvolver. Hai moitas veces que todo o que botas non chega a desenvolverse plenamente, ben por a administración, o organismo que te contrate, non é un ten con ten, ou ben realmente por as vicisitudes do proxecto. O que hai en papel, pois, a veces non chega a realizarse totalmente ou incluso chega a realizarse de máis. Pero, bueno, quería plantexar, sobre todo, por pequenas estrategias, que foi o que se estivo falando, xa sabendo efectivamente que os museos locais pois están faltos de recursos económicos, faltos de recursos personais, pero para que vexades con millor con pequenas mudanzas non se consigue a cuadratura do círculo, que foi un pouco que me pasou a min neste proxecto. E a verdade é que neste proxecto, e eu seguindo a unha das teóricas da museoloxía crítica, que ora falaremos, porque é a museoloxía da que participo eu, e vos falarei un pouco, Aquí Lindó, e a min é unha cousa que me sucede, nos di, o primeiro que experimento cando accedo a un museo é o espectro de diferentes sensacións que me levan a reflexionar sobre as relacións que se establecen entre a miña persoa como visitante e a experiencia que me proporciona a entidade visitada. Eu penso que a todas e a todos nos sucede isto cando entramos nunha exposición e máis cando estamos, ademais, traballando detrás de moitas delas ou nestes inmensos edificios de pedra, como lle chamo eu aos museos. Realmente, os museos, igual que o que son o patrimonio inmóvel, o aire libre, recae eminentemente dentro dos concellos e, ademais, eles van a ser a primeira rede, a rede básica, non xunto á comunidade, está claro, do patrimonio cultural deste país. E, de feito, se a arqueoloxía interpreta a cultura material, que é o que facemos realmente, a historia non a facemos os investigadores, reinterpretamos os datos que nos estamos atopando e representando unha realidade. O museo vai a facer o mesmo, vai a representar esa realidade creando, ademais, unha escenificación vencellada a unha linguaxe museolóxica que sostén e contextualiza o que vai a ser a exposición. E nisto, as persoas que estamos detrás dos proxectos arqueolóxicos, pois, levamos un pouco a batuta. A linguaxe, moitas veces, vai a ser a que nos queramos implicar, igual que a escenografía, que é realmente o que ides a ver. Ben, o punto de partida para calqueira iniciativa museística
non xa seña de creación ou xa seña de reconversión, non, como é o Museo Diocesano Catedralicio, o máis bello dos museos galegos, que emerxe en 1918 en un momento crucial para a cidade de Lugo, onde se decide non tirar a muralla. Vale, por eso emerxe o Museo Diocesano Catedralicio e empeza a tesorar, é un museo eminentemente arqueolóxico, non, aínda que nos anos 60 colle un montón de arte sacra tamén, hasta os 60, dende o 18, pois recolle todos aqueles fondos non monumentais de Lugo romano e romano. Bueno, pois ante o punto de partida non é a análise, o profundo análise da institución, o diagnóstico de todas as súas áreas funcionais, diagnóstico dos seus recursos e servizos, para que? Para chegar, iba a decir un taco, a estas horas non é conveniente, non? A realidade. Vale, cal é a realidade? Realmente o que tenemos que detectar, non? Detectar de xeito claro e preciso as súas principais carencias, establecer unha primeira orden de actuación a partir desas conclusións. E realmente non todos os museos e os museos locais maman do século XIX, no momento en que se creou, por exemplo, este magnífico Museo de Historia Natural non que hai en Londres. Un momento onde tanto a arqueoloxía como as ciencias naturais comenzan a despertar e entón se necesitaban grandes escenografías, non, grandes templos do saber, como poño aí, como foi o que me atopei, non? Suelen ser coleccións históricas moi antigas e, ademais, que con uns discursos, non? E con unhas formas cargadas de academicismo, cargadas tamén de esnovismo, cargadas de silencio e cargadas de boato. Non, que é a imaxen realmente dos museos históricos. E todo isto en parte é normal. Por que? Porque van ser templos de saber, porque realmente o primeiro museo empezou nos Propilios, nesta, non se me move, vale, nesta zona, vale, donde había o que foi o primeiro museum, non, de museum viene de musas, e eran elas, a ver se emerxe, pois non emerxeu. Aí está. Vale, un dos tremendos artegos de época xa romana, non? Pero onde nos presentan a todas aquelas musas, non, que eran as protectoras das artes e das ciencias. Daí o de templo de saber. E, ademais, nestes templos de saber, quen levaba a batuta? Neste caso non era un conservador, era un señor sacerdote, está claro, é un templo. E, por suposto, como señor sacerdote, e nun templo iba carreado ese silencio e ese boato. Daí que os museos históricos non van a coller esa perspectiva. Pero o certo é que, bueno, e efectivamente van a estar presentes sempre a obra de arte, vai a ser o leitmotiv ou o foco de atención de todos estes museos. Igual que van a ser na época xa do Renacemento, non? Onde tanto Cosme I como Vasari, que é o realizador deste espazo increíble do Museo Uffizi, non van a cargar esos espazos tamén de esnovismo. Non, no Renacemento é cando empeza a caer ben, que aínda que non entendas nada de arte, tú vete aos sitios e aparenta que sí que o entendes. Non, ese ambiente chic e snob que aínda tamén leva o mercado da arte e o noso mundo en moitos momentos. Pero, bueno, teremos que chegar realmente xa ao século XVIII, XIX, onde teñamos as grandes coleccións, como as entendemos agora, os grandes museos históricos como este do Louvre, onde a obra de arte sigue sendo non punto focal da atención da dirección, non, ou de onde sae a responsabilidade das coleccións. E neste caso, con o propio conservador, non, con Lebrun,
lo que va a hacer es cargarla de academicismo. Hai que lembrar que en este momento es cuando empeza xa a haber problemas entre o que son as academias de arte e o son aqueles pintores e pintoras que non participaban do debuxo academicista e que vai a ser a academia que enmarque en todo momento, non, ata que empezan o Salón de París xa externo, mediados finais do século XIX, con todos os impresionistas, non? Os impresionistas co que se rebotan e con ese academicismo e esas exposicións, non as bienais, onde as súas obras son rexeitadas por non seguir os modelos específicos da academia. É así que os museos dende o século XIX até hoxe en día están cargados desos 4 apelativos: academicismo, esnovismo, silencio e boato. Non lembrándose incluso os nosos históricos que hubo unha revolución nos anos 60 que foi o Museo Centro de Arte Pompidou, onde a obra deixa de estar non no punto focal da atención e empezamos a estar a comunidade. Vale? Que, ademais, poseemos moitas veces esas obras porque moitas son patrimonio público. Pero, bueno, indo un pouco xa ao noso, aquí tedes un gran templo do saber, Museo Diocesano Catedralicio, nunca mellor dito. Non, por qué? Porque, a parte da cultura e das pezas increíveis que ten ali en riba, está nun verdadeiro templo, non? En este caso, na Catedral de Lugo, e as súas localizacións, logo veredes, van estar no que en parte na tribuna. E estes museos locais, moitas voces hai en contra de que foron edificios, e son edificios que efectivamente non foron construídos para ese fin, senón que eran edificios que os concellos, diputacións, etc., tiña e que arranxaron para aloxar a colección, e calqueira que traballemos nos museos, non en museos que son históricos e en museos que están en edificios históricos, sabemos a dificultade que conxugar a propia arquitectura con os fins que queremos nós, mecanismos medioambientais, vitrinas, movementos, etc. Pero ao mesmo tempo teñen de beneficio a inmediatez, a inmediatez que hai entre o edificio, os fondos e postos e a comunidade, non como pasa aquí. Non quitamos un crucificado e o levamos para un espazo alleo a él, senón que o estamos expoñendo nun propio templo. Pero, bueno, en parte este análisis da institución, e a ver se me cambia... Pois parece que non quiere cambiar. Volvemos para atrás. Vou a mirar a ver se xa está descargado, e se está descargado o seguimos mirando dende aquí. Non me abre. Sí. Bueno, e así es como me atopei o Museo Diocesano Catedralicio, vale, con un montón de vitrinas ateigadas, sin ton ni son as cousas ali metidas, bueno, unha imaxe que aínda siguen tendo moitos museos locais do país. De feito, eu, en cuanto empecé a ver e en cuanto, sobre todo, descarguei o
a primeira tarxeta de fotos que ali dentro quitei, pensei que estaba dentro dunha obra como esta, non? Que do Museo del Oficio de la Petradura en Florencia e Domenico Reims, non? Fala un pouco do que eran os gabinetes de curiosidades do século XVII e XVIII, vale? Ainda estaban nese momento de artellar coleccións, pero sin ton ni son, e que iban dende o propio xeto de arte a realmente curiosidades que, como tal, pois non corresponderían, non, estar expostas, e sobre todo cando, además, había un continente determinado que non podíamos ateigar. Pezas, efectivamente, sin ningún control medioambiental. Aí tedes a antigua vitrina do Crismón de Quiroga. Non sei se vos dades conta, non puxen outra, que nada máis que simplemente está acuñado, falta outra cuña por aquí, e está apoiado na traseira. Calqueira movimento que puidera haber podía vencer a peza, o sea que había un pouco de todo, dende ese ateigamento, a pouca limpeza, soportes incorrectos, anclases non tampouco correctos, e, bueno, toda a sinalética, como vedes, era manual, incluso pegada por enriba das columnas, non, daquel triforio, e todo isto grazas ao anterior, non, o anterior director do Museo Diocesano Catedralicio, Jesús Guerra. De feito, que lle pasaba ao Museo Diocesano Catedralicio? Eu tiven que respirar, non? E facer aquí como Shirley Manson, non? De Garbás, berrar en un berro infinito, sin principio e nin fin, non? Por la curva do tempo, que decía o propio Stephen Hawking, non? Ao ver o estado lamentável dunha colección impresionante dun dos grandes museos do país. E realmente estes museos que quedaran anclados, non, ao pasado, estaban ademais dando ese carácter de novo sacro, nunca mellor dito, reverencial, de templo, donde acudir e observar esas obras de mestres de épocas pasadas, como decía Hopper. Realmente os museos non siguen a postergar o monopolio masculino da definición e do relato da historia da arte, non? Va haber unha infrarrepresentación das artistas mulleres nas coleccións gracias, non, pois a todo aquilo que no século XVI este increíble señor Vasari non se encargou de publicar, e baixo que as mulleres éramos única e exclusivamente musas, mentras que os homes eran os xenios. Eso, efectivamente, pasa a través de todo o sistema educativo, non, que ten moitísimo que ver con a ilustración e con Rousseau, con o que os ilustrados valen para os homes, pero non realmente para a realidade da historia e da educación das mulleres, non? Pois siguen a postergar esa doble medida de o masculino cara a autonomía, a utilidade social cara ao público, os directores de museos, vale? E o feminino, justo o contrario, a sumisión, a dependencia cara ao privado, as conservadoras, as restauradoras e o resto de elenco que estamos por detrás e nunca se nos ve públicamente. Seguindo, ademais, esas frases tan interesantes que nos deixou Rousseau de agradáveis, serlles útiles, facerse amar, honralos, educalos de nenos, cuidalos de adulta, consellalos, consolalos, facerlles a vida agradável e doce. Daí os deberes das mulleres de todo o tempo e o que se lles debe ensinar desde a súa infancia. Polo tanto, cultivar nas mulleres cualidades do home e descoidar as que lle son propias e a todas luces traballar no seu persuízo. De feito, cando as mulleres accedemos á universidade, non, no Estado español, alén, finais do século XIX, principios do século XX, con unha lei de educación que nos vai a mancar dende 1918 a 1970, vale, que tivemos a mesma lei donde os currículos eran sesgados para as mulleres, pois, cando accedemos ao mercado laboral, esas mulleres comenzan a ser eminentemente mestras. Había que coidalos e educalos, seguindo o que decía Rousseau. Segundo, van a ser da área dos cuidados. E terceiro, eminentemente van a ser arqueólogas e historiadoras da arte.
donde enfocamos todo o que Rousseau nos decía para o Estado, para o home, no Estado e na sociedade. Nós somos as que cuidamos do patrimonio, os que poñemos en valor, o que os aconsellamos, consolamos, todo facemos, non seguindo a mesma reproducción. Con o que volvei a berrar, non? Tamén en un berro apagado, como Shirley Manson. E por que berrei? Porque na dirección é o único ámbito público e productivo do museo, non enfecado á autonomía e autoridade personal, institucións onde as mulleres, pola contra das porcentaxes, están infrarrepresentadas. Vale, museos públicos, traballadoras, 66,4%. 2011, público de Lugo, chea de papéis. Por qué? Porque eu, ante este reto, e non sei se por aí está Ana, estaba soa tamén. O sea, que cando falaches, Ana, me sentín representada igual que che dixeron na mesa, non porque eminentemente nos museos locais hai unha falta de medios, hai unha falta de personal, etcétera, que nos leva, pois, a ter non persoas independentes e soas que enfocar unha labor que debería de ser de múltiples departamentos. E aí ven tamén a formación tan grande que temos que ter as persoas que traballemos nestes sitios, porque ademais, como casi sempre somos persoas tolas que amamos poderosamente a nosa profesión, non, para quitar un proxecto adiante, tes que saber de un montón de disciplinas que, se te moveras noutra clase de museos, pois non terías, porque habería compañeiros e compañeiras que te axudarían nesa tarefa. Con o que volvín a berrar. Tiven que volver a coller aire, non para decir que vou facer. Pero nese momento pensei en Neil Armstrong, non? Que nos din, non? Que en cuanto pon o pé na lúa é un pequeno paso para o home, mais un grande salto para a humanidade. Pois eu pensei, pois vai a ser un grande paso para as mulleres e un grande paso tamén para a humanidade. Por qué? Porque a través da museoloxía crítica eu iba a ser quen de cargarme as verdades absolutas que dende un museo de historia nos estaban dando, deixar todo aire, porque realmente na historia non hai nada fixo. Sempre aparece un novo dato, aparece unha nova forma de recrear ese dato e aparece toda unha serie de teorías que, como vemos, non se nos van movendo diariamente. En cambio, nos museos soemos falar de teoremas e de datos fixos e sempre vitais e verídicos, e non é verdade. E aparte, iba a facer chegar a microhistoria, non a microhistoria, e neste caso a microhistoria de xénero, o xénero silenciado, dentro da historia da arte, dentro da propia lingua, o iba a levar a cabo nin máis nin menos que nun museo patriarcal. Nun dos grandes museos patriarcais as cousas podían empezar a cambiar. E como fixen? Pois a través da man da museoloxía crítica, que nace a partir da influencia da antropoloxía e dos estudios culturais e, sobre todo, dos estudios feministas e poscolonialistas. Vale? Todo o que ven sendo a partir dos anos 60 a destrucción do mundo e dos museos coloniais que se estaban realizando naquel momento en América do Sul. Realmente a museoloxía crítica dá voz aos discursos silenciados, reinterpreta as políticas de representacións, comprende a historia como un cúmulo de microhistorias, non como a macrohistoria que nos contan os libros e nos contan, además, nos medios académicos. Vai a presentar interrogantes, aspectos subxectivos, perspectivas opostas, puntos de vistas persoais, abertos á disidencia e ao conflito nos discursos. Subliña tamén o subxectivo das montaxes museísticas e museográficas, amusando os seus cambios a través da historia e sinalando a autoría persoal das presentacións e dos textos do museo, poñendo en valor tamén as investigacións e o traballo de mulleres e homes que, aínda que non señan personal do museo, nos axudan a nós, a través da lectura desas fontes, a poder presentar unha peza, que soen non aparecer cando tú pos unha cartela. E tamén vai a sustituir o impersonal autoridade institucional por prácticas participativas. Esas prácticas xa non as trouxen, o sea, me vou a centrar máis que nada no que é o propio discurso.
E, bueno, falando do propio discurso, aí tedes unha páxina, logo, se queredes, podemos ver máis, trouxen todo o PDF entregado á Xunta de Galiza e tedes o índice ou a ficha técnica, non, do proxecto teórico da institución, natureza da institución, a tipoloxía da natureza da colección, xustificación do interese, proxección sociocultural e o edificio. E dentro da colección é o programa de conservación preventiva, os propósitos globais do discurso, o programa expositivo e os condicionantes do espazo, xa que estábamos nun edificio histórico. E, bueno, entregado á Xunta nos di que moi ben, que a conclusión deste último documento recolle de forma amplia o programa teórico da institución con indicacións a especies seleccionadas que van formar parte da colección permanente e o desenvolvemento dun programa expositivo acorde coa natureza do museo, así como das medidas de conservación preventiva e seguridade de desenvolver no espazo expositivo. Estima que as coleccións a expoñer son significativas en canto á súa consideración histórica e religioso-devocional e tamén dende o punto de vista da súa calidade artística e valorarse positivamente a contención en canto ao número de pezas a expoñer. Por que? Porque hai máis de 10.000 fondos e houve que facer realmente, como fixo Can, un suicio crítico non, o seguinte, non, para quedarnos con diferentes fondos de todo o que houbera. Engade unha serie de comentarios, efectivamente, consideracións sobre o aspecto concretos da proposta referido a dos idiomas da cartela, logo falaremos. A composición e contido dos textos se remata indicando que a museografía proposta permite unha circulación axeitada e respectuosa e propia coa arquitectura da catedral con estruturas pouco predominantes que deixan contemplar dentro do triforio as propias naves da catedral. Aquí había que conxugar xa non un proxecto museolóxico desenvolvido dentro unha sola persona, sino que ese proxecto museolóxico estaba en un BIC como Catedral de Lugo, Patrimonio da Humanidade, e entonces había que tener un respecto e había que estar realmente intrincado nel sin dañar para nada unha cousa nin a outra. Bueno, a todo isto resolven non autorizar no ámbito de competencias da Dirección Xeral a cambio non da exposición permanente do Museo Diocesano Catedralicio. Polo cal, tamén, despois de entregar un proxecto de 226 follas, non a Consellería dota económicamente este proxecto con máis de un cuarto de 1 millón de euros e o proxecto xa con cartiños pode comenzar, que esa tamén é a outro grande problema, parte do personal que hai dentro dos museos locais. E aí xa empeza, se hasta agora estábamos con acción poética, non a teoría, agora empeza realmente a práctica, a acción que eu lle chamo política, non? Entón, como facer? Dende a museoloxía crítica, que cargarme las verdades absolutas e, ademais, introducir o discurso das mulleres. Vemos por enriba que dos homes, non as mulleres, non dendo afecto, se empezou a facer este montaxe, non, que ten as orixes, un museo arqueolóxico, onde conta ese 1918 e como empezou, amosando riquísimos fondos que van dende o Paleolítico Superior, Cova de Altamira, Cora del Pendo, ten fondos exquisitos, non, hasta a obra de Deus, dos símbolos as palabras que presenta tanto Crismón de Quiroga como restos de Santa Eulalia de Bóveda, do novo templo, o templo do medievo, que vai sobre os templos que houbo na época medieval e collemos dende Samasas hasta restos de increíbles tempos románicos da provincia de Lugo, da que Deus mamou o leite do seu peito, que si ben non é unha proclama feminista, sí que centra a figura da muller nunha sola sala que ides saber e que é moi efectista, o King Mysterium, isto é un misterio, porque así empeza o emblema da Catedral de Lugo e o que é o dogma de fe do Santísimo Sacramento, ad santos, preto dos santos, e ars picta, non a arte da pintura. Unha das cousas que a Consellería dixo foi o idioma desta, o sea, empregar o latín, vale? Foi un dos inconvintes que puxeron ao proxecto, porque decían que o latín, nos acabamos dicindo que o latín era o idioma da Igrexa e que ademais donde o podíamos, pois algo se interpretaba, porque si ben non sabes que é o kick
Mysterium, algo de misterio te estarán contando, non? Santos, se interpreta ben, e Picta, de pictórico, considerábamos que tamén. É así que se organizou toda esta exposición facendo fincapé en que todo fora plegable. Vale? Como estábamos nun BIC, decidimos ir a máximos e non tocar para nada a estructura do BIC. Entonces, nos fixemos toda unha tarima autoportante que, en un momento dado, porque ademais o Museo Diocesano Catedralicio de Lugo tense que ampliar a narices, é imposible deixar os fondos que deixamos fora, ten que haber un macrocomplexo para agardar, non? E para ter de exposición, entón dixemos, bueno, pois cando se mude da catedral, todo isto se pliega e non lo levamos. Con o que toda a estrutura autoportante non vai a tocar ao piso nin as paredes, e, ademais, se pode levar para casa. Bueno, para casa, cambiar de edificio. Ademais, se van a xogar con unha serie de mamparas que nos van, tanto vitrinas como mamparas, que nos van a crear un itinerario expositivo que, ademais, tiña que ser moi marcado, porque ten 2 pisos, vale? E a primeira sección non está no piso primeiro, está no segundo, e a última está no primeiro, como que tiñamos que conducir moi ben ao espectador, non? Que tamén aquí falou Usillos o outro día, eu quero que vayan para a esquerda, non? E a xente, aínda que lle poñas un muro, tira efectivamente para a dereita. Había que controlar tamén esos percorridos e ao mesmo tempo, con este tipo de estructuras, o que facíamos era deixar entrever un pouco o espazo, porque se poñemos muro, se perde o ámbito tan espectacular onde nos estamos movendo. As vitrinas, que nada máis que vos trouxen estas para que miredes, foi todo tamén unha odisea. Por que? Porque nun diocesano catedralicio as pezas se marchan, vale, e volven, saen o día da festa e volven, entón tiñan que ser vitrinas practicáveis para a hora de poder sacar ou non. E, bueno, elementos expositivos. Vou a ir máis rápido porque xa me están dicindo que ora aquí tedes o 3D e como estaba antes, como está agora, con esas mamparas, non, que deixan ver o que tes detrás. E aquí tedes os 2 tipos de cartelas. Unhas que son as individuais, vale? Que están pegadas, xa vedes, aquí, e as monográficas, que son tipo atril e que están colocadas en determinadas... A ver se me quita esto de aquí. A donde lle dou? Vale. Bueno, aí a tedes colocada para que vexades unha delas millor, e nestas, como nesta, non, que é a primeira e onde se subliña a dirección antiga do museo, non, o susceptivo das montaxes, sempre os e as para dar voz ao discurso silenciado e presentar puntos de vista abertos, subliñar a autoría dos textos, como aí vedes, pois este de Jaime Delgado, e, sobre todo, esa utilización de estudosos e estudosas. Por qué? Porque realmente facer unha crítica á RAG, a Real Academia da Lingua, como a RAE, a Real Academia da Lengua Española, non, donde sí que acepta los hombres en vez de as persoas, non, que era como debíamos de representar as mulleres dentro dos textos. Pero, bueno, xa que eles siguen con su nomenclatura en masculino como si fora el neutro para todo o mundo, pois aquí se forzou, non? E en vez de decir as persoas, se forzou eses sos e eses as para que realmente as mulleres, as estudosas que opinan, por exemplo, neste caso sobre a cancela de Samasas, estiveran aí tamén contidas. E como vedes tamén, a cronoloxía. Cando hai varias teorías, a cronoloxía queda non recollidas as dúas e con a interrogación. No museo non o sabemos e, por suposto, non vamos a apostar por ningunha. Hai varias, non? O sea, non hai nada certeiro no mundo da historia.
Tamén con esta que a que ides saber que é efectista, non? E onde eu afinco, non? Tamén, pois, esa imaxen da muller, así estaba, e iso foi o que creamos. Aí tedes da que Deus mamou leite do seu peito con un octógono en teito, un octógono en chan. O número 8 era o número de Cristo, da nova vida, da vida nacida de María. Como ela é raíña do ceo, aí iluminamos completamente todo con 8 vitrinas que teñen son en punta de diamante, motivo central, as coroas de gala da Nosa Señora dos Ollos Grandes, que, por suposto, non a podíamos subir para o museo, xa que é unha imaxen de culta que está ao lado, e unha evolución de vírgenes dende a máis románica, non até a gótica, que é a que vedes aquí, que está completamente levantada, non? E donde as cartelas, además, facían non o símbolo de copa, de vagina, tamén materna, pronunciando, non, da que Deus mamou leite do seu peito, foi da que saiu tamén da súa propia carne. E todo isto ambientado, bueno, xa non vos la poño, con unha música que está recollida, cantiga de 77 de Afonso X Sabio, e sonando da que Deus mamou non leite do seu peito e contando, non, todo ese milagro que fixo Nosa Señora dos ollos grandes. E, bueno, como tampouco podíamos subir a esta increíble muller, que é a fe do ostensorio maior da Catedral de Lugo, que está no altar maior, o que vedes son todos os regalos que os devotos e as devotas de fan, son anéis que se lle incorporaron, non? Parece unha cigana chea de xollas. Puiden poñer o primeiro desnudo masculino do mundo mundial, no, en un crucificado sin pano de pudeza. Este crucificado é de Joan Bologna, o grande escultor renacentista da familia Medici. Nada máis que hai outro como este no Museo de Nápoles, nada máis que saíron 2 dese molde. E, bueno, ten unha historia, aquí está representada unha microhistoria moi interesante que houbo entre Santa María da Regua en Monforte de Lemos con o convento do Cardenal, tamén en Monforte con a francesada. E, bueno, ali, perdida no mundo, xa na última sección da parte alta, en As Santos, a ver se me pasa. Bueno, pois ali na última sección, e despois de ver tanto arte, non sei se foi a dopamina, non? Sabedes que mirar arte nos trae realmente a droga máis gorda que hai, que é a droga do enamoramento, a dopamina, e non sei se foi a dopamina o Tura Santana, non? Que é esta muller increíble de película de serie B de un autor que se chama Russ Meyer e que traballa nos anos 60, pois o espírito delas, ou posiblemente tamén o de Simone de Beauvoir, e sobre todo máis o de Patricia Mayallo, que é unha das grandes da museoloxía feminista, que di que se normalizamos, se ponemos as e os, todo pode caer en silenciar o conflicto. Que fixen eu para non silencialo? Pois ali nesa cartela que vedes, entre descontextualizada totalmente, me marquei o discurso das silenciadas. Esta cartela, a unha persona que lle comentei que se iba a poñer descontextualizadamente, dixo pois que ela acrecentaba a colección depositando unha obra asinada por unha muller. Eu nesta cartela me queixaba de que se víramos moitísimo Giacomo Trexo, víramos Joan Bologna, víramos Andrade, víramos 5.000 nomes de homes, non veíamos de ningunha muller. E este señor, pois, incrementa a dotación do Museo Diocesano depositando unha obra da Asunción Crespo Raigón, que é unha miniaturista do século XIX, traballou no Prado, foi copista do Prado, por suposto, estudiou na Real Academia de San Fernando, ten diferentes exposicións nacionais gañadas, e ademais foi unha muller do seu tempo, porque xa que ela era iluminadora, non, cando apareceron o daguerrotipo, as fotografías, se pasou a iluminalas para non quedarse sin cartos. E ela facía obras como esta, que é Retrato dun clérigo, e é moi interesante, bueno, é unha placa de marfil
pintada, vale? Son estes pequenos retratiños que antes de haber a fotografía, pois o señor este crego levaría con el e os amantes se entregarían un a outro, se mandarían para recoñecerse, vale? Interesante, Crespo Féchit. Por que pon Féchit? Isto se pon a partir da aparición da fotografía, porque realmente se pensaba que unha fotografía a sacaba a máquina. Sin en cambio, estos retratos estaban feitos por un man. Entón, por eso, ponían Féchit. Féchit é oficio, non? O sea, Crespo, fixo, é o que nos está dicindo aquí. E é así como acabamos con un tríptico que non só collía toda esa nova montaxe, sinalaba determinadas pezas que non se debían perder, sino que incluso señala efectivamente a Aspicta con Asunción Crespo, a única obra feminina, non facendo fincapé, e ademais, esa obra está na parte baixa, o que nos unía o final do percorrido da parte alta con a parte baixa, que é a que estades vendo aquí, e a sala capitular, que é onde se atopa, pois, onde está a pinacoteca, e se atopa ese pequeno... Aí está. Vedes, e aínda que estiven falando en primeira persoa, porque por o museolóxico nada se fai soa. Hai detrás pois todo un equipo de persoas non que monta pois este tremendo museo. E sin máis, e o sinto por pasarme de tempo, obrigadísima de novo a quen me dá a voz. Tedes aí o meu correo electrónico que podedes apuntar para calqueira dúbida ou calqueira contacto, e logo, cando haxa palestra, non, ou cando nos permita aquí Araceli, se tedes calqueira dúbida, non deixedes de preguntar. Moitas gracias, Carolina. Ao final facemos as preguntas para ir un pouco máis áxiles. Agora vai nos falar...
vai falar Ana Justo Rajó, perdoa, licenciada en Historia de Arte pola Universidade de Santiago de Compostela, mestrado universitario en Arte, Crítica e Museoloxía Contemporáneos da Universidade de Santiago e mestrado en Museoloxía e Museos pola Universidade de Alcalá de Henares. Traballou no ámbito da museoloxía dentro do Museo de Pontevedra, Museo Pedagóxico de Galicia, Museo das Peregrinacións de Santiago, que é este no que estamos, Museo Masó, Museo Etnolóxico de Ribadavia e técnica no Concello da Coruña, traballando na coordinación das labores de deseño e montaxe de exposicións temporais. Na actualidade desenrola o seu traballo no Museo Soleiros de José María Caideda como técnica superior. Cando que irás, Ana? É que non me enterei con... Bueno, hola a todos. Bueno, disculpad esta demora no, para poder poñer o PowerPoint. Bueno, moitas grazas á presentación de Araceli, moitas grazas á Deputación, bueno, pois por contar con que podía ser interesante o que eu poda aportar non a estas xornadas. E, bueno, vou dar comezo intentando ser pois un poquinho o máis breve posible para que despois o meu compañeiro Antonio tamén poda continuar, non? Bueno, o título desta pequena charla pois que seleccionei, que ben sabe Araceli, que lle din moitas voltas, foi, bueno, a reformulación dun proxecto museolóxico. Reformular porque, bueno, pois collime, como facemos todos, fume ao diccionario, a da RAG, que nos di que reformular, formular de novo, ou a RAE que di que volver a formular algo de outra maneira. Bueno, todo o museo entendo que ten que estar sometido a un proceso constante de reformulación. Podo quitar a máscara? Bueno, é que me estaba abafando, perdoade. Todo o museo, bueno, pues como vos digo, está sometido a un proceso constante de reformulación, e senón o Estado debería, aparte de que as persoas tamén
vos daredes conta que teño certa tendencia a intentar pensar se as direccións que tomo ou non e tomo nun determinado proxecto son as correctas ou non, pero bueno, entendo que debería de ser así. A definición de museos, non vou soltar o rollo da definición de museos, tranquilos. Bueno, pues, o que recolle realmente o que recolle que me interesa neste momento concreto agora é ese ser unha institución ao servizo da sociedade. A sociedade cambia, os que traballamos nos museos tamén temos que cambiar con esa sociedade e temos que trasladalo aos museos, non? Polo tanto, pois, o museo debe estar ao tanto de todos eses cambios, como xa se foron comentando nas charlas dos meus compañeros os predecesores, non, nestes días. Os museos locais, por modestos que estes sexan, pois non son alleos tamén estes cambios, como vos digo, temos que procurar facernos eco deles. E, bueno, nesta charla o que vou tentar transmitirvos unha parte deste traballo de reformulación que estou tentando levar a cabo no Museo Os Oleiros José María Caideda, onde, bueno, traballo grazas á liña de subvencións da Deputación de Coruña. Coruña, pois eso, bueno, para a realización destes traballos, non? É unha institución de titularidade municipal, o Concello dos Oleiros, creada, como decía Grau na conferencia que inaugurou estas xornadas, en pleno boom dos museos dos anos 90 do século pasado, non? Axústase perfectamente a esta definición. Vamos a comezar polo principio. Bueno, aquí tendes unhas ilustracións dun pequeno libriño que máis adiante contareivos un pouco a súa xestación que sérveme para ilustrar un pouco non este proceso. Pois, como vos decía, o museo comezou pois na década dos anos 60, cando pois José María Caideda, aquí o tendes representado por Rubén Rial, coñece a súa segunda muller, Teresa Jorge. Ambos comenzan pois unha viaxe por toda a xeografía española, que incluindo as illas, pois visitando, mercando pezas a todos os oleiros que quedaban en activo. O seu obxectivo, tamén comentado por Grau, era pois atesorar o que xa se observaba naquel momento que iba a desaparecer, os derradeiros obxectos dun modo de vida pois que estaba destinado a desaparecer. Non me vou estender explicándovos todo o que supuxo pois o que a modernidade neste país, porque xa se estendeu, se falou amplamente nas anteriores intervencións. Entón, bueno, pois aquí neste debuxo recóllese perfectamente. Eu vou a falar do que lle interesa ao meu museo en particular, que foi a introducción do plástico, que foi o que lle deu pois un grande golpe o que é a artesanía, a olería. Como se sinte aquí, por exemplo, nesta ilustración, o vedes perfectamente como en canto o plástico comezou a chegar aos mercados e a nosa poboación, rapidamente cambiouse pola olería, non? Que foi, bueno, xa veremos un importante cambio, un importante problema, sobre todo polo tema da sostibilidade. Retomando o fío, como vos digo, para non desviarme do tema, temos entón pois a parella formada por José María Caideda e Teresa Jorge percorrendo o noso país, establecendo relacións cun gran número de oleiros, mercándolles pois o variado repertorio de pezas tradicionais da súa produción. Ao longo de 30 anos, fixéronse cunha colección de alrededor de 4.500 pezas, das que viñan acompañadas unha colección documental que incluía fichas dos distintos oleiros, fotografías dos artesáns e dos seus espazos de traballo, que tamén resultan bastante interesantes. Xestionar unha colección tan voluminosa como esta, pois realmente representou un grande problema para esta parella. Xa vedes, aí onde raios metemos todo isto? Entón, bueno, pois azares da vida, non me vou estender tampouco neste punto, contactaron con distintas administracións e ao final, por azares, como vos digo, pois contactaron co Concello de Oleiros e o seu alcalde, Ángel García Seoane, que despois de entrevistarse con José María, decidiu que este pois era unha colección que podía servirlle de homenaxe ao topónimo do propio Concello e que entraba moi ben dentro deses plans. Non nos desviamos dese momento concreto dos anos 90 no que había que crear institucións museísticas, non?
Bueno, unha vez tomada esta decisión, buscouse un lugar onde albergalo, neste caso foi o Pazo das Torres de Santa Cruz, que é un edificio de titularidade estatal transferido á Xunta de Galicia e que agora comparte o que a xestión está cedida ao Concello de Oleiros a través dun acordo que temos coa Xunta e que, renovouse no ano 2016, renovase cada 10 anos. José María e Teresa van permanecer ao cargo do museo despois desta adquisición, el como director, ela como a súa axudante. Isto vaise manter entre 1995, o momento que vos digo que se adquiriu a colección por parte do Concello, ata 2006, que foi o momento no que morre José María. Eles ocuparonse da montaxe inicial do museo, da que aínda somos os herdeiros, da restauración de pezas, da xestión de préstamos, de todas as tarefas que cos seus criterios levaron a cabo. Xunto coa creación do museo, puxose ademais en marcha, aproveitando os contactos que tiñan Teresa e José María, a creación dunha feria de olería popular, o Alfaroleiros, que este ano 2022 vai acadar a súa 28ª edición, e despois, tamén unha escola de olería municipal que coñecemos como o Alfar das Torres, que é un pouco todo isto contóvolo porque basicamente é a idea o que consistiu ese proxecto, esa idea que tiña o Concello cando se fixo co museo, convertiuno, digamos que nun engranaxe que o que estaba era traballando a prol da olería e seguía, como vos digo, con esa idea de potenciar o traballo dos oleiros e homenaxear o Concello á vez. Aquí tendes, unhas imaxes dos oleiros que participan en Alfaroleiros, os que participaron nesta última edición, moitos deles, oleiros de Buño, de Gundibós ou tamén, de outros puntos de España, e que, que estas son imaxes que tomamos durante esta feira, para darlles tamén visibilidade e darlles esa importancia. Decíavos que chega a colección de José María entón ao museo. Estas son as fotografías de cando se fixo este traslado. Eles eran uns grandes coñecedores de todas estas pezas, desembarcaron coas súas 4.500 pezas, desembaláronas, clasificáronas, buscaron a maneira de exhibilas o mellor posible. Restauración, aí temos a José María. José María era un artista, investigador, unha persoa con moitísimas inquietudes, un artista multidisciplinar, entón tamén algunhas das restauracións sentiuse capaz de facelas, decidiu facelas. Unhas podemos mantelas e outras son un pequeno problema. E aí temos, por exemplo, Teresa posando coa súa colección. Que pasou cando eu cheguei no ano a finais de 2016? Coa convocatoria destas subvencións, os obxectivos básicos que se me encomendaron foron actualizar os contidos do centro, abrilo de xeito permanente cun horario máis amplo posible, de martes a sábado de 10 a 2 e de 5 a 8, convertelo nunha institución viva e ao servicio dos cidadáns, fundamentalmente do Concello, pero a todos os demais tamén, fácil, verdad? Os obxectivos básicos, intenteinos tomarmos en serio o que teño que facer e recurrín ao que xa se soe facer, un análise da situación da colección, un análise DAFO, que non vamos a entrar aí, que non ten sentido, e, empezamos traballando co tema da documentación do museo. Aquí tendes a famosa ficha. Antes da miña chegada, o Concello contratou a unhas persoas para que se encargasen de facer o primeiro inventario para o Concello, que foi coa famosa consabida base de datos que proporcionaba a Xunta de Galicia, que é unha ferramenta moi útil, non? Revisei tamén o estado das coleccións revisei os almacéns, ver como guardábamos as pezas, onde estaban, artellar un topográfico das pezas en exposición e das pezas en almacén, que era bastante importante. Coñecer os recursos persoais, é dicir, tanto o conserxe, neste caso o meu compañeiro de fatigas, Alfonso Gómez Barba, ao que tamén lle agradezo sempre toda a axuda que me presta, e tamén a todos os outros compañeiros do Concello, porque entendo que os concellos, aínda que moitas veces por temas de traballo temos que funcionar como compartimentos
estancos, temos que colaborar, entón é moi importante coñecer tamén os compañeiros e ver como podemos poder compartir, non? Despois, tamén o estudo do orzamento destinado ao museo, é dicir, ao final os cartos tamén é o que determina o que vas poder facer ou o que non vas poder facer, nin é unha crítica nin nada, é simplemente o que hai, non? Bueno, pois partindo desta primeira análise, para non estar constantemente buscando o norte, pois decidín que iba a establecer 4 bloques que se corresponderían con 4 áreas de traballo, que sería de documentación, conservación, restauración, investigación e difusión e comunicación, non? Non me vou a falar xa de, bueno, dos problemas e demais, porque eso xa o sabemos todos, non? Con respecto á documentación, a área de documentación, como ben decían Roberto e Esperanza, pois é a engranaxe do noso traballo, é a nosa ferramenta fundamental da documentación, pois nela queda reflectido todo o que facemos no museo, pois neste caso, pois dende a parte administrativa, os movementos de pezas, bueno, todo o que nos temos, non? De que entrei, pois, do 2016, pois non había unha documentación, tivena que ir buscar pois ao arquivo municipal onde levaron, por exemplo, a acta esta de doazón que fixeron José María e Teresa, onde estaba pois esta primeira base de datos, a archiveira encantada deume así un montón de caixas e díxeme para ti, para sempre, entón, bueno, empecé a furgar ali. Despois o topográfico que vos decía, saber onde está cada cousa, porque eu hoxe estou aquí neste museo, a vida ensinoume que pois movémonos moito en realidade, entón teño que intentar deixar as cousas por se outra persoa ven que as atope, que non diga esta xente que fixo coas pezas, non? Despois, bueno, pois organizar documentación de adquisición, pois pedí moitos favores, chamei a moita xente coa que traballei e dixen, mira, como podo organizar unha documentación, como podo facer as miñas actas, que exactamente, teño traballado con algunhas delas, pero cando te tes que enfrentar de cero a facer unha acta, bueno, pois é moi interesante que che digan, bueno, pois non te compliques, datos básicos, descripción das pezas, fotografía, bueno, ese tipo de cousas que, bueno, que moitos de vos tamén coñecedes máis que de sobra, non? Despois, bueno, tamén a xestión de datos de usuarios, porque empezamos a ter actividades, a Lei de Protección de Datos oblíganos, entón, bueno, pois creamos uns ficheiros onde van a parar todos esos datos desas persoas que participan nas nosas actividades. Tamén hai que xestionalos, tamén xeneran unha documentación, bueno, en fin, que non, perdoade que me estenda. Despois, bueno, pois tamén o outro grande apartado do que falábamos, a conservación, pois está presente tamén en todas as definicións de museos porque é esencial para un correcto funcionamento dunha institución. Temos que conservar as pezas, é dicir, nos xeramos os contidos, pero temos que conservalo as pezas, a partir das cales parten todos estes contidos, non? Entón, todos estes, bueno, ao longo destes 5 anos, podería dicir que prácticamente un tercio do traballo do museo que levei a cabo no museo, pois foron dirixidos a este apartado, non? Primeiro, pois, como me imagino que quedou na conferencia que deu Coté, que unha das persoas coa que máis aprendín na miña trayectoria profesional, bueno, pois que é previr é mellor que curar, nin que decir ten, non? O control das condicións xerais das instalacións do museo, tanto nas salas de reserva como na exposición, pois son esenciais, que hai que ser prácticos, que non hai que cundir o pánico, eu non podo controlar a día de hoxe a temperatura, bueno, o control climático das salas, porque non o hai, non sei exactamente que temperatura e que humidade relativa teño nas pezas, entón, bueno, o que vou procurando é intentar aplicar ao sentido común, o que teño ao meu alcance é ser práctico. Non podo controlar esas cousas, pero podo controlar outras, pois, por exemplo, podo controlar ter unha correcta limpeza, manter en bo estado o material que está en contacto coas pezas, a colocación, por exemplo, de proteccións en algunhas ventás, pois para poder previr algún dano, non? Temos un cadro, por exemplo, que despois vos lo ensinarei, que ten unha ventá ao lado, entón houve que poñer filtros porque arriscábanos a ter danos. Reorganización dos almacéns, antes paseivos estas imaxenes, non, de algúns dos almacéns. Non é unha crítica a primeira foto, non é dicir, mirade que ben o fixen, non, é dicir, antes fíxose como mellor se puido, bueno, pois, cando houve unha persoa que se dedicou soamente a isto, bueno, pois,
podemos melloralo un pouco. Eso tamén pareceme interesante comentalo. Bueno, pois tamén o espazo é o máis importante, é o máis prezado realmente moitos dos nosos museos, temos moitas pezas, e decíavos que 4.500 foron as que coleccionaron José María Caideda e Teresa. Na actualidade estamos achegando perigosamente a 6.000, porque seguimos tendo adquisicións, bueno, doazóns que nos fai persoas, estamos nos volvendo moi selectivos. Antes incluso parecía que estábamos adoptando pezas, deixábanme na porta do museo pezas que dixen, bueno, un erradón, por exemplo, de Úbeda, que dixen, isto creo que está buscando casa. Entón, bueno, pois esas cousas, non? Vixiar, como vos decía, regular o estado da exposición importante, ver eses pequenos detalles, intentar aforrar en espazo. Esta foto poñovola porque eu non teño cartos para mercar os maravillosos sistemas de almacenaxes, caixas libres de ácido estupendas que hai no mercado, non teño cartos para iso, entón eu confeccionoas. Perdo moito tempo, xa o sei, pero aforro moitos cartos en almacenaxe, en moitas outras cousas, comprando planchas de material libre de ácido e confeccionando a medida as pezas pois para poder aforrar, como vos digo, ese valioso espazo que teño nos almacéns, para evitar pezas que teñen deterioros que poidan sufrir máis, pois por exemplo, aí tendes unha parella de pratos de sargadelos que temos na colección, e, bueno, están así un poquinho máis protegidas. Despois, esas pezas pequenas que son fáciles que se poidan perder, bueno, pois teñen a súa propia caixa, non? En canto, bueno, pois cando pois toda a prevención e toda esa non funciona, porque hai pezas que sufren deterioros porque ou tiveron unha mala cocción, como é o que tendes aí, isto é o máis escandaloso que teño no museo tamén. Vos lo digo, entón hai que identificar os problemas que temos. Eu o que decidín foi crear unha zona nas áreas de reserva destinada a albergar a todos estes pobres pacientes que están en búsqueda de que alguén lles dé un pouco de cariño, e, bueno, establecer urxencias para cada intervención. Ao final, como nos triaxes dos hospitais, pois os que teñen o verde, o amarelo e o vermello, entón os que van os necesito porque quero tratar un tema nas redes sociais ou quero incluílo dentro da exposición. É unha urxencia, que, bueno, pois todo este tipo de elementos. Aquí tamén, cando hai que restaurar, solicitar orzamentos a distintos profesionais, a verdade é que en Galiza temos unha sorte de ter a escola de restauración e hai grandísimos profesionais traballando por aí que moitas veces eu animo a xente a chamar aos restauradores, non son caros. O sea, quitade da cabeza que é caro chamar un restaurador para que che faga unha intervención. Non é caro en absoluto. Deberían de ser máis caros, estar máis valorados. Pero, bueno, en fin. Aquí, por exemplo, temos pois unha restauración feita por un persoal cualificado, non? Por Concepción de Barrena Sarobe, que foi restauradora no Museo de Betanzos. E, bueno, volvemos a chegar entón ao tema da investigación, cambio o bloque, entón estaríamos no seguinte, que sería os traballos, como vos digo, de investigación que para min constitúen pois a pedra angular dos contidos que ten que ofrecer o museo. Todos os traballos neste apartado acaban por reflectirse sempre dun xeito ou do outro nas exposicións permanentes, nas temporais, por modestas que estas poidan ser, como a que tendes na pantalla, e, bueno, pois tamén, pois incluso para incluir contidos nas redes sociais. Eu, cando cheguei ao Museo dos Oleiros, tiña unhas nocións moi básicas de olería, e, bueno, pois houbo que aprender, é o que hai, non? Entón, bueno, para non estenderme demasiado, ir un pouco dentro do tempo, pois sobre cales son as nosas liñas. Liñas básicas, olería popular, de toda España. Centros productores e oleiros presentes tanto na colección como non. É algo que vamos intentando completar. Características das formas de traballo destes distintos oleiros que vanse perdendo, pois coñecer as ferramentas utilizadas tradicionalmente, os tipos de pastas, pois os traballos de decoración, ferramentas demás, formas e uso das pezas. Hoxe un
porrón é un obxecto indescifrable para un nativo digital, xa vos lo digo, por os colexios que veñen. O sea, entón, bueno, pasanos a todos. Hai pezas que eu descubrín ao estudalas a que se referían, non? E despois as mulleres. Isto xa en Carnalago, que a compañeira Carolina tamén fixo fincapé na importancia que temos de falar desa lectura feminina. Somos a metade da poboación, facemos cousas, o sea, sempre as fixeron, sempre estiveron ali. Por exemplo, gústame tamén moito unha compañeira de Ourense, que está levando o museo o Barro Amarelo de Niño de Águia, que se ten esa oportunidade seguida nas redes sociais porque fai un traballo excepcional e fai moito fincapé nas cacharreiras, que eran pois persoas que fundamentais para os oleiros, non? Ainda que non traballasen directamente o barro, eran esenciais. E bueno, aquí o tendes pois nesta pequena exposición que recollemos 12 mulleres veicelladas por distintos motivos a colección do Museo dos Oleiros. As oleiras, por suposto, ainda cada vez que teño oportunidade merco algunha das pezas que poido, que sei que foron feitas por oleiras. A veces as merco eu e as dono ao museo porque chega un momento que colles cariño. Entón hai certas cousas que non te rías que ti compraches unha das pezas que merquei eu para o museo, que era de Dolores Coronado, dunha oleira que era unha mágoa non a ter na colección. Entón, bueno, pois agora xa temos, xa podo falar dela. E bueno, e despois as investigadoras, é dicir, Natacha Seseña, por exemplo, que é fundamental falar delas. Despois, bueno, pois tamén facemos investigación sobre José María Caideda, que, como vos digo, era, pois, eso, artista, entón traballamos, procuro recoller todo o que podo da súa actividade artística, literaria e editorial, tipo editorial Caideda. Vou comentarvos que, bueno, que agora parece unha cousa completamente descoñecida, pero editorial Caideda foi a primeira en facer unha edición facsimilar do Códice Calistino. Entón, bueno, mérito tamén ten, non? Despois era investigador e conferenciante, sobre todo colaborador de Jiménez Eloso, sobre temas de esoterismo e demais, que tamén é unha faceta interesantísima, bueno, a verdade é que é moi divertida del, e demais, que penso que pode dar para moitas e boas exposicións realmente. Despois, como coleccionista, porque el non só coleccionaba olería, coleccionaba outro tipo de cousas, entón oblígame a estudar pois outro tipo de materiais moi variados, non? Despois tamén temas vencellados, a historia local, que ao final somos un museo local, falamos de toda España, pero eu presto máis atención sobre todo á olería galega e tamén o que ten que ver co barro no propio Concello de Oleiros, que o que ten que ver pois as telleiras. Oleiros ten ese topónimo, choca moito, chama moito atención, pero que saibamos, ainda non conseguín atopar oleiros que traballasen dentro desta contorna. Entón, o máis próximo sempre é Buño, o que sí había era telleiros. En moitos destes catastros e demais aparecen, pois eso, como profesión, os telleiros, non? Entón, aquí teño unha fotografía que nos cedeu a familia do antigo propietario, que de feito... Bueno, non sei se pode sinalar ou non, pero bueno, é o señor da camisa oscura que ten o chapeu, bueno, pois é Antonio Garrido, non? En esta fotografía pois aparecen perfectamente reflectido como era unha telleira tradicional, aí tendes incluso nenos traballando, por exemplo, como bastante salientable, e de como esas mulleres tamén. Tiveron a delicadeza de incluir as mulleres que traballaban nas telleiras de xeito non directo. Esas mozas que nos datan a fotografía con ese fermoso vestidiño que leva unha delas dos anos 20, pois estas mozas que levan eses cestos eran as encargadas de transportar o material cocido listo para transportalos aos barcos, que eran os encargados de trasladar estes materiais. Como nos atopamos nunha zona de costa, pois o máis rápido era transportalo en barco. Entón, que sabemos que nesta década, finais da década do século XIX, primeiras décadas do século XX, todo ese material iba cara a Ferrol, non? Por exemplo. Me estou estendendo demasiado. Bueno, tamén doazóns que nos obligan a tamén continuar cos investigacións e con outros traballos. Pois aquí tendes o que vos decía, ese cadro da telleira de Riobó, que non está estrictamente no territorio do Concello de Oleiros, está xusto no límite, esa rúa que vedes aí, que hai esa casa, bueno, pois eso é o que divide Cambre de Oleiros,
Iñás, e, bueno, pois esta telleira, a familia era doleiros, e, bueno, non hai tampouco que xustificar, non, por ter este cadro, non. É unha peza tamén interesante que nos serve para facer moita didáctica. Non me dá tempo de contarvos polo miúdo moitas destas cousas, non sei tamén se pode ser interesante, pero, bueno, polo menos queda aquí reflectido, non, a importancia que temos nese estudo de pezas. Tamén é importante apoiarse, eu traballo soa, como di ela, pero nunca estamos completamente sós. Podes chamar a algún restaurador en algún momento puntual, podes contactar con algún colega para que che dé a súa, te axude coa súa experiencia, e tamén contactamos con investigadores. Traio aquí, por exemplo, esta publicación que nos fixo chegar Ángeles Berea, que agradezolle toda a súa colaboración e todas as facilidades que sempre nos pon, que está facendo unha investigación sobre as telleiras, en este caso fixo unha sobre Santa Ana de Mera, e as outras pegadas da historia industrial, que, bueno, pois xa vedes que teño marcado e que estou empezando a manexar moitísimo, porque, bueno, incluso, pois, sitúa telleiras en distintas épocas dentro do Concello de Oleiros, pois do século XVII, XVIII, tamén cos servizos sociais. As compañeiras de servizos sociais, é importante manter contacto cos compañeiros, traballan directamente nos talleres de memoria, e grazas a eses talleres de memoria, xo veredes, pois sacamos moitas cousas adiante, e unha delas foi o estudo dos recordos destas telleiras. Tamén hai outra liña de investigación, o que pasa que a temos un pouco parada, non dá o tempo para todo, que é a investigación sobre a fábrica de louza fina de Thomas Price en Oleiros, con Susana González Amado. Bueno, simplemente quería comentalo, non? Despois, o que ten que ver coa, xa chegando o núcleo de difusión, comunicación, non fago moita diferenciación, sei que ao mellor non é moi ortodoxo, pero digamos que tomos como bloques amplos. Este é un apartado que se lle dedican, en realidade, máis esforzos e recursos na actualidade, non? Facer unha correcta difusión da colección, como pois todos os profesionais que pasachedes por aquí, tamén Antonio, supoño que me vai dar a razón, é importante pois facer chegar estes contidos do museo, que é a prioridade. Nós somos un museo local que ten que competir cunha importante pois oferta cultural. Temos o Concello da Coruña, temos os concellos colindantes e, aínda por riba, contraprogramámonos entre nós, é dicir, temos tantas actividades e todos queremos facer tantas cousas que moitas veces non nos axudamos, que, bueno, é unha crítica, pero penso que nos pasa en calquera concello, penso que pode pasar. A forma, bueno, que tivemos intentar destacar dentro de toda esta oferta, pois, é ofertar proximidade, unha atención moi personalizada, e, bueno, pois non temos aglomeracións, eso causábame moita inquietude, non me vai dar tempo de falar dos nosos estudos de público, pero, bueno, incrementamos o volume de público, pero tampouco temos un público abafante, pero o que sí penso que o que damos é unha atención de calidade. Entón, cambioume o chip e empecé a ver isto como unha oportunidade, como algo que nos beneficiaba, non? Para poder conseguir que a nosa exposición, a experiencia da visita ao museo sexa agradable, non? A exposición permanente do museo, estamos traballando na creación dun programa de nova musealización. De momento non é posible mellorala, pero centreime en facer pequenos, grandes, non cambios, moitas veces cosméticos, pero que melloran a imaxe. Bueno, polo menos eu o vexo así, non? Que a actualización, por exemplo, aquí tendes a exposición como estaba completamente deudora do que fixera José María. Non fixemos grandes cambios, realmente o que fixemos foi actualizar eses mapas de localización, reorganizar, digamos, os alfares, facelos dialogar de algún xeito, o que sí, quitamos eses cartéis que na imaxe inferior da dereita vedes aí que igual non se len moi ben, que poñen en letras maiúsculas silencio, non tocar as pezas. Eu eliminei eses cartéis porque penso que é moito máis acolledor chegar a un espazo no que, bueno, que xa é abrumador de por sí, pero é moito máis acolledor que non teñas eses letreiros falándoche dese xeito. Como vos digo, recoloquei un pouco o que é as salas para facelas máis circulables
máis agradables, tamén, como vos decía, conectar alfares para que cando se faga unha visita guiada, eu non teño unha visita guiada estándar, fago diferente en cada momento, porque unha, abúrrome de facer sempre o mesmo, e ademais penso que é máis interesante atender o que lle interesa, o que a persoa ou o grupo co que estou falando, e a partir de detectar eses intereses, poder falar e cambiar o discurso, non? Pois hai que falar de feminismo, pois falamos da exposición en femenino. Se hai que falar pois de temas dos animais, pois falamos dos animais, que falamos de técnicas ou que falamos de decoracións, bueno, pois o podemos facer, non? Facemos visitas, pois como vos digo, pois, bueno, perdón, tamén incluín na exposición o tema local. Aquí, por exemplo, bueno, incluímos, pois, por exemplo, ese mobiliario, ese Don Pedro, para explicar que é un Don Pedro. Bueno, pois, visualmente así xa moitas veces non o temos que explicar. Introducimos os temas locais nas salas de exposicións, con este cadro, esa fotografía, pois creamos unha pequena vitrina na que nos permita dialogar con toda esa desa temática, non? Bueno, en definitiva, facemos visitas guiadas a todo o mundo, a persoas individuais, a grupos, con ou sen cita, porque ao final tes que funcionar así. Organizamos visitas preescolares de distintos niveis, dende primaria ata os de secundaria, que en realidade son os máis difíciles de chegar, porque, bueno, é o público un pouco quizáis máis complicado e o que tes que dedicarlle máis esforzos, non? Centros universitarios, por exemplo, temos moi boa relación co Centro de Linguas Modernas da USC, que lles gusta moito vir a facer visitas todos os brans, sempre me traen, pois, 50 ou 40 vietnamitas, chinos, bueno, xente que moi interesada en aprender castelán, pero que tamén queren aprender galego, entón teño feito visitas guiadas en galego a vietnamitas. Tamén, bueno, pois os maiores, mozos con experiencia, ou terceira xuventude, como xa me amonestan incluso nas redes sociais, non se cortan, para decirme que non lles chame maiores. Persoas con diversidade funcional, temos moi preto as Pronaga e outras asociacións, entón intentamos facer, cando eles poden, retomaron, sobre todo agora despois da pandemia, pois as visitas, asociacións de veciños, bueno, a todo aquel que nos propoña que quere vir facer unha visita ou que vai estar por Oleiros, eu fagolle unha ruta, mando ao castelo, que vayan a ver a estatua do Che, que veñan ao Museo dos Oleiros, por suposto, incluso tamén a Aula do Mar, non? Todo o patrimonio do Concello é importante difundilo. Intentar que o museo sexa entendido na comunidade como noso é o que máis me preocupa. A captación de públicos é un obxectivo importante, pero sí, pero tampouco a calquera precio, non? Entón, pois, conseguir que estas persoas leven consigo esa idea de que foi unha boa idea chegarse ao museo, de que o museo lles puido aportar algo e que non perderon o tempo no seu moi valioso tempo de lecer vindo a unha das nosas actividades, pois é un pouco no que intentamos traballar. Co tempo fomos por ensaio e error configurando tamén unha programación máis ou menos estable de actividades deseñadas, en principio para darnos a coñecer entre os potenciais usuarios que tiña o museo, eran obradoiros de balde que, bueno, pretendían ser sobre todo eminentemente prácticos, e dar a coñecer, bueno, pois eso, ademais de vir a facer algo práctico e tocar o barro, pois tamén introducir conceptos civilinamente vencellados pois a nosa colección e, bueno, a temática que nos interesa transmitir, non? Entón, pois así foi como comezamos a facer pois obradoiros como o que tendes aquí, do obradoiros de Entroido, que a xente viña, facía unha bucina e tendes xente traballando de todas as idades con estes moldes para facer estas bucinas. Tomamos como referencia pois pezas da nosa colección, as bucinas de Buño, que era unha produción típica. Nos aquí neste caso traballamos a torno, con molde, eles fanas a torno. Tamén as cornetas de Bonxe, que tamén aproveitamos pois para eso. Facemos visita guiada ao museo, por suposto, porque eles experimentan as técnicas, pero despois cando facemos a visita temática sobre eso que traballamos en ese determinado obradoiro, facemos fincapé a todas esas técnicas. Eu fagolles recoñecer. Eu creo que todo o mundo ten que facer o ollo, e cando vexa algo, non che digo que te poida destripar e decir exactamente como se fai, pero polo menos poda decir, isto é un molde,
molde, ou isto está feito a torno, non? Polo menos chegar a facer iso. Como vos digo, facemos moitos obradoiros de San Martiño, tendes aí que o que vamos comezar, de feito comeza hoxe pola tarde, que vamos a convidar a xente a que veña a facer porquiños de barro. Tan sinxelo como eso, tendes aí, por exemplo, a imaxe de abaixo, na que aparecen, bueno, pues, eses moldes dos porquiños, cada quen fai o que prefire. Se queren facer un peto, cose molde podes facer un peto, ou se queres facer un asador de chourizos, pois tamén podes facer o teu asador de chourizos. O que pasa que o que intentamos neste obradoiro, a pesar de levar ese obxecto, ter esa experiencia, cando fan a visita ao museo, que lles facemos o San Martiño é unha tradición da nosa cultura, hai pezas materiais vencelladas directamente con esta cultura da matanza do porco e nós témolas no museo e vamos a xogar, a identificar, a todo este tipo de elementos que pode ser interesante. Tamén facemos o desmaltado. Este foi un obradoiro que fixemos por primeira vez este ano e que resultou moi ben, porque serviunos para que esta xente non creaba a súa peza. Esas son pezas que nos lles dábamos. Esta moza que está aí pintando esa peza, pois a fixo un oleiro durante o Alfaroleiros, como demostración. Nos gardámolas, cocémolas e xeneramos, digamos que un corpus de pezas que podemos utilizar para os talleres, non? En este caso o que fixemos foi decirles, vamos a esmaltar pezas. Cada quen por sorteo escolleu pois 2 pezas e cada quen aplicou técnicas de esmalte sobre estas pezas. Que é o que me pareceu interesante? Bueno, despois de toda esta experiencia de que viñeran recoller a súa peza e fixéramos a visita ao museo, nesa visita ao museo nunca lles vin a xente tanto interese pola olería de Talavera da Reina, por exemplo. Estamos aburridos da Talavera, pero carai, cando tiveron que facer decoracións, mira como si empezaron a valorar, non? Entón, bueno, todas estas prácticas o que veñen a dar é, en resumen, dar a coñecer o museo, amosar contidos do museo dun xeito diferente e ameno, case que sen que se dean conta, estamos lle susurrando o oído estes contidos, conseguir unha conciencia patrimonial, que conseguímolo con todo isto, estoume pasando moito. Vale, tratar temas actuais, a sostenibilidade. A ver, a sostenibilidade non hai nada máis sostible que a olería popular, é dicir, o plástico foi o que cambiou esta circunstancia. Aquí hai arqueólogos na sala, os basureiros dos castros son magníficos de escavar porque atopas materiais cerámicos ou demais. Vamos ver como son os nosos basureiros cando nos escaben dentro de, pois non sei, agardamos que o cambio climático non acabe coa raza humana, sexamos positivos. Bueno, perdoade por este inciso. Bueno, non me vou a estender máis neste tema porque, bueno, as actividades que organizamos en realidade as podedes ver nas nosas redes sociais. Pero, bueno, ademais das visitas guiadas, das actividades das que vos comentaba, pois tamén empregamos os medios de difusión tradicionais que tamén, dependendo que públicos, tamén funcionan ben. Entón, pois, por exemplo, en 2017 o primeiro que fixen foi crear un folleto. Xa sei que o mellor non é o máis bonito do mundo, pero polo menos leva a información que me interesa, básica, que polo menos alguén leve do Museo dos Oleiros cando visita, que ali hai unha historia relacionada coa olería, que temos unha exposición ampla de obxectos que nos falan, que nos contan historias, que está nun edificio histórico, é importante tamén dicilo, pois, as torres, e despois pois, temos os horarios e o contacto. Grazas a estes folletos, pois, moitas veces contáctame xente, cheganme correos electrónicos ou chámanme ao teléfono pois para preguntarme, pois plantexan cuestións de todo tipo, dende quen comprou un souvenir cerámico en algún sitio e mo trae para que lle diga pois se lle podo contar algo de tal, bueno, ás veces podemos axudar máis menos, pero polo menos dende logo sí que sempre o atendemos, non? Despois en 2018 pois comezamos cun proxecto que todavía está en marcha, que é crear a guía do Museo dos Oleiros, un catálogo da institución. En 2019 pois tivemos está todavía en work in progress. Tamén en 2019 pois estivemos traballando co ilustrador Rubén Rial, que ten un talento inmenso, que é unha gozada traballar con ele, é super profesional, chamádeo.
Bueno, fixemos este libro de ilustracións que xa vichedes ao comezo desta presentación algunha delas, trouxen exemplares, se algún está interesado, non sei se haberá para todo o mundo, pero o que queira tamén que mo pida, que encantada de facerlo chegar. As publicacións, se non se reparten, non sirven para nada. Bueno, este libro de ilustracións, que en realidade este libro surxiu para conmemorar o centenario do nacemento de José María Caideda, que fixo 100 anos, pois é o centenario, perdón, que me repito, pois en 2020. Coincidiunos a pandemia, tamén co centenario de Isaac Díaz Pardo, aconteceu o mesmo, e, bueno, fixemos difusión, mandámolo a algunhas das institucións, se algunha, bueno, intentei mandar a todos un repertorio máis amplo posible, se non chegou o que sexa, pois non hai problema, que eu estou encantada de facérvolo chegar, como vos dixen antes, non? E despois, en agosto deste ano, durante a Feira de Olería Popular, pois presentamos este outro libro, que era Cociña e Barro. Isto, en realidade, bueno, pois é o resultado dun longuísimo traballo que empezamos a facer en 2018 en colaboración cos servizos sociais do Concello. Digo, eu intento colaborar con todo o mundo cando é posible. As compañeiras de servizos sociais, pois, nese sentido, son maravillosas. Quero darlle tamén, bueno, non sei se me vai a escoitar nunca, pero voulle dar as gracias a Élida, porque eu tamén moitas veces o meu pano de vaguas, non? Ben, pois este é un proxecto que comezamos en colaboración con elas, cos obradoiros de memoria, que a verdade é que se xestou prácticamente el só. Comezamos cunhas sesións que viñan estas mulleres dos obradoiros a falar da súa experiencia co barro. Entón sentábamos nas salas e comentaban como era a vida cotián, como cociñaban, como preparaban, como curaban as pezas para utilizalas, como conservaban alimentos. E, bueno, estas sesións foron pouco a pouco xenerando unha serie de documentación, de ideas interesantes, e, de repente, como que non quería cousa, dixemos, vamos a veña, poñede por escrito, que son dos traballos que fan con elas moito, facede reflexión e poñede por escrito receitas tradicionais cociñadas en pezas de barro. Tivemos, pois a verdade é que tivemos que seleccionar ao final entre moitísimas receitas e, bueno, ao final decidimos plasmalo nun libro, non? Entón, aquí o que fixemos foi aproveitar os recursos que temos no Concello, con todas estas receitas dixenlle, Élida, temos que facer fotos, porque un libro de receitas sen fotos non serve para nada. Díxome, pois sí, temos que cociñar, e ademais esta xente cociña a ollo, entón máis vale que fagamos a cociña e que tomemos nota das cantidades para poder facer cantidades, claro, porque eles din, bota, ti ves, elas ven, eu non vexo nada, eu son, en fin, da igual. O caso é que, bueno, temos no centro de formación do Concello, hai unhas cociñas industriais de repostería, a verdade é que foi unha sorpresa para min descubrir que estaba aquelo ali, e, bueno, empezamos a facelo. Tivemos que facelo con todas as medidas de seguridade, porque fixémolo por bloques, por grupos de digamos, de mulleres que estaban no mesmo tal. Tivemos que facer 7 sesións, foi, a verdade é que moi divertido. Bueno, a primeira aí tendes a Bisi, aquí tendes a Pilar, que é tremenda, e tamén, bueno, a Matilde, que estas fotos, xa vos digo, que foron tomadas despois de estar 2 horas cociñando cos fogóns e con toda esta historia. E aquí estas mulleres, que me decides? Eu de maior quero ser como elas. Aquí tendes un pouquiño o making of, o como se fixo, non? Aquí tendes, pois as tendes cociñando nos fogóns, coas pezas de barro, aí tendes algunhas delas, tamén como fixemos as fotografías, o pobre David, aí que como tivo que facer, conseguir que posasen, foi divertidísimo, enseñarlas a facer pataquis, foi moi divertido, rímonos moito. Bueno, e despois xa vedes que o pasamos tamén moi ben, fixemos pois pandilla, xa vedes que tivemos que catar. Foi estrictamente polo libro, foi por outra cousa. Tamén traballamos con outras persoas, pois con outros colectivos, perdón, non somente coas persoas maiores que vos decía nesta publicación, que nos serviu para que o vexades, senón que tamén facemos colaboración, como vos decía, facemos visitas con Aspronaga, con as
Aspadisol. E tamén entramos en contacto cunha empresa que se chama Nos Why Not, fotógrafos con discapacidade intelectual. O que empezamos foi a organizar sesións de fotografías. O museo precisaba facerse con repertorio de imaxes da súa colección. Sempre temos que estar constantemente facendo fotos dela e repoñéndoas. As últimas sesión que se fixera fora antes de que eu entrase no 1998, entón, bueno, hai moitas fotos que facer e algunhas que me interesaba para as redes sociais que tivesen un pouco de calidade, entón, pois, encargamos a eles. Entón, pois, aquí tendes, pois, a Vicente e Andrés, que aparte de sacar fotos, pois tamén posan moi ben, xa o vedes. Bueno, por suposto, o seu monitor, que aquí tendes a Felipe, que nunca quere sair nas fotos, e o puxen aquí, bueno, pois así un pouco de estranxis. Tamén, bueno, aparte de intentar facer todas estas actividades que podedes ver nas redes, tamén fixemos un análisis de público. Someramente direi que fixemos un análise, decatámonos de cal era o grande ausente no museo. Temos moitas ausencias, claro, pero a máis significativa era o bloque de xóvenes de entre 17 a 25 anos, 25-26, que son os máis reacios. Veñen os últimos cursos de secundaria, é moi difícil traelos ao museo, non comprenden, o sea, non lles interesa realmente. Eu estou encabezonada en que lles vai interesar, a ver quen gaña, probablemente eles, non sei, veremos. En fin, ou polo menos o intentamos. Aquí o que tendes é o cartaz que sacamos dunha actividade que comezamos este ano, que era as tardes do Alfar. Despois da pandemia vimos que os xóvenes necesitaban ocio e hai maneiras de poder facelo de xeito seguro. Entón, plantexamos un pequeno festival durante o mes de xullo, que é cando máis animado, xullo, agosto, setembro, está moi animado o Concello, hai moita xente. Entón, para evitar coincidir coas programacións musicais de cultura, pois escollemos un día da semana que foi o xoves. Entón, as tardes do xoves deste mes de xullo fixemos 4 concertos de grupos da Contorna e demais que bueno, pensados para facer con 60 como máximo, no? Con 60 persoas, que nun primeiro momento pudemos facelo de pé e despois volveu outra vez a recrudecerse as condicións, entón colocamos as cadeiras con máis que distancia de seguridade suficiente e, bueno, que o fixemos nos propios xardíns diante do Alfar da Escola de Olería Municipal e aproveitamos, aparte de traer estes grupos para atraer esta xente que puidese ver que un museo tamén pode organizar concertos, porque non? Pois tamén o que fixemos foi que xusto unha hora antes do comezo da actividade trouxemos a un dos oleiros novos de Buño, a Alberto, que fixo demostracións para todos aqueles bautismos de torno, para todos aqueles que quixesen pois probar, non? O primeiro día non veu ninguén, pero, bueno, nas seguintes correuse un pouco a voz e demais, bueno, Alberto estivo traballando ata que xa comezaban os concertos, non? Entón, bueno, creo que funcionou bastante ben. Comentarvos que, bueno, non sei se somos moi bons cazatalentos, pero The Rapants recibiron un premio como mellor directo deste verán, como grupo emerxente e demais. Xa lles dixen que non me subisen a tarifa porque para o próximo ano, porque non dispoñemos de un grande orzamento. Isto realmente, digo vos, o orzamento para estes 4 concertos, sesión de fotógrafo, foron 2.000 euros o noso orzamento, non foi máis, o sea que, bueno. Ben, chego ao final, perdón se me estendín demasiado, espero non habervos aburrido. Bueno, o futuro, como nos lo plantexamos, pois como moitas cousas que xa vichedes, continuar coas tarefas que temos empezadas, intentar rematalas, intentar pois chegar a facer unha reformulación completa da nosa exposición permanente. Temos redes sociais agora, como xa vos comentei, pero ainda non temos unha web propia, que penso que é moi interesante, sobre todo para poder empezar a colgar todos os contidos que sexamos capaces de xenerar e seguir intentando ilusionar a nosa comunidade, chegar o máis lonxe e agora, grazas a estas xornadas, espero que coas compañeiras que temos por aquí comecemos a traballar nunha posible futura rede de museos da Deputación da Coruña, quen sabe, o mellor incluso volvemos
vemos a contar esta experiencia, non? Entón, bueno, moitas grazas pola vosa atención, tanto os que estades aquí como os que nos seguides en streaming. Grazas. Imos facer un cambio no programa porque temos problemas técnicos. Entón, vamos a tomar un descanso de 20 minutos, que sería máis... Bueno, a media está de aquí, por favor. E logo retomamos, vale? Moitas gracias.
retomamos as xornadas e agora é o turno de Antonio González Millán, é licenciado en Xeografía e Historia pola Universidade de Santiago de Compostela con especialización en Museoloxía e Historia de Arte. É autor de diversos artigos e monografías de divulgación patrimonial, ademais de conferenciarte, articulista, divulgador cultural con especialidade en Valle Inclán. Desde o ano 2007 é o director do Museo Valle Inclán da Pobra do Caramiñal. Cando queiras, Antonio. Como temos precedente, vou facer o mesmo porque os que temos gafas, a parte da asfixia dos halógenos, nos impide poder falar con tranquilidade, ter a cara empañada. Bueno, vou ser moi breve, é a última intervención destas jornadas e, como comentaba un pouco entre colegas, entre compañeiros de traballo que estuveron polo museo ou que traballan en outros museos, me toca falar da parte da museoloxía pobre, é dicir, dunha casa museo de autor, dun escritor, que dentro da museoloxía, digamos que son, pois, bueno, contexto. A casa dun escritor suele estar nun edificio que lle perteneceu, nun edificio onde viveu, nun edificio vinculado con el, e entón inauguramos e agora que facemos con el. Esa é a orixen da maioría das casas museo da Península Ibérica. Eu lles falo deste edificio, para o que non conozan, o edificio obviamente pois é unha joia do Renacemento galego. Fago unha panorámica moi rápida para que vexamos a categoría do inmoble, porque o inmoble por sí é un inmoble visitable, é un BIC, é Monumento Nacional desde o ano 1976 e de categoría histórico-artística, pero sobre todo polas vinculacións con Ramón del Valle Inclán, que vamos a explicalas. O que estuvese un Museo Valle Inclán, o primeiro Museo Valle Inclán creado no país en este edificio, non foi unha ocurrencia, nin foi algo aleatorio. Ocurrencia pudo ser o uso que se lle dou despois dese nome, non? Debaixo dese nome, que se escondía debaixo dese nome. Bueno, acabamos de tomar un cafeciño, aproveito, Xerea e Tritón, que tamén tedes detrás de Salomé, aquí en Santiago de Compostela ou na Catedral de Salamanca. Temos un edificio que está feito, como vemos aí, polo círculo de Rodrigo Gil Lontañón, que é un dos grandes maestros do Renacemento en España, e cando concluyen, máis ou menos, cando concluyen as obras do claustro da Catedral, esta fachada do Tesouro que comparo, porque é que se suele poñer como arquetipo do que é o deseño base que logo utilizan os seus maestros de obra ou aparelladores formados con el en Compostela, pois vemos claramente a vinculación en deseño, a parte de por cronoloxía, cas obras deste arquitecto salmantino galego, porque tamén fixo moitísima obra en Galicia. Decía que non é unha obra simple de canteiro, porque detrás de toda esta decoración é un edificio pequeno, é prácticamente unha maqueta dun pazo salmantino ou compostelano, se se conservasen todos os pazos que tiñamos en Compostela desta época, ou ourensano, se se conservase a arquitectura civil de Ourense. E vemos que hai unha referencia directa de gravados que se trasladan á pedra. É dicir, é como se fose unha maqueta dun edificio maior en outra capital, ou, se se quera así, pois un ensaio virtuoso para canteiros e para mestros canteiros. Obviamente están supervisando. Poño un exemplo de como temos o reflejo desas mesmas decoracións en distintas artes, se xan xilografías, se xan bordados ou xan outro tipo de material das belas artes. É dicir, nos queda claro que o edificio está feito seguindo o primeiro tratado de arquitectura escrito en España, e, bueno, moi utilizado precisamente en torno a 1540, ainda que o libro de 1525 si é moi utilizado en Portugal, en España e en Francia en torno a 1540, se converte en un bestseller, por chamarlle de alguna maneira, e Diego de Sagredo, Medidas del Romano. Aí están quitadas as súas proporcións e parte dos deseños. E complementariamente pois temos unha serie de grabados. A labor que se realiza desde o museo non solamente dos contidos, sino do edificio. De feito, isto que estou comentando é un extracto, un resumo das monografías que se dedican ao libro, da monografía que se dedicou ao libro para explicar a súa historia, ata fai moi poquinhos anos, hasta 2016, o edificio prácticamente se citaba anecdóticamente como algo máis que hai cerca de Compostela. Como vemos, non é un algo máis, é un elemento moi singular. Grabados de Lucar van der Weyden, ni máis ni menos. O sea, temos os grabadores do norte de Europa servindo os seus traballos, servindo de motivo de inspiración para que os canteiros galegos fagan estas maravillas en pedra.
Pero, como lles dicía, a Casa Museo Valle Inclán da Pobra do Caramiñal non foi instalada aí dun modo arbitrario. A torre foi propiedade de Valle Inclán, foi coherdeiro do seu pai. Aproveito para dicir que o seu pai se chamaba Ramón del Valle Inclán tamén, pero Bermúdez, non Peña. E Ramón del Valle Inclán Bermúdez fallece en 1890 e os seus fillos, os seus descendientes, perdón, tamén estaba a súa muller, os seus descendientes venden a torre en abril de 1898. Bueno, estou proxectando unha copia dese documento orixinal que rescatábamos no museo e que, entre outros elementos, pois ten a un Valle Inclán que todavía está, non é famoso todavía, e que está facendo as súas primeiras vivencias en Madrid, e, bueno, é un poder notarial para poder autorizar a venta da torre. Sabemos que estuvo, porque o declara él e o declaran varios compañeiros, ao regreso da primeira viaxe americana. Lembren vostedes que foi a México e lembren vostedes que Valle Inclán dixo México me hizo escritor. Efectivamente, descubriu o modernismo e foi o que cultivou a maior parte da súa vida e o convertiu nun maestro da narrativa modernista. Todavía hoxe en día hai dúas referencias a nivel mundial, Rubén Darío como poeta e Ramón del Valle Inclán como narrador en modernismo. E de regreso desa viaxe sabemos que está na Torre de Bermúdez e que hasta 1898 lle pertence. Máis vinculacións? Bueno, témoslo fotografiado, temos a sorte de ter a Ramón del Valle Inclán fotografiado na Pobra, non en outras localidades galegas, témoslo na Pobra e en Santiago de Compostela, salvo no 35, cando fai aquela gira por toda Galicia. No resto das localidades non o temos as Cambados, perdón, se me olvidaba un par de fotografías tamén en Cambados. E temos a suerte de ter un Valle Inclán que se siente moi cómodo na localidade, utiliza como retiro dos quebraderos e dos traballos de Madrid, e aquí atopa a súa tranquilidade para escribir, como fan hoxe en día tamén as persoas que teñen certo poder adquisitivo, pois quer poñer en marcha a súa explotación agrícola, cultivando viño e criando gando, e aquí lle nacen 4 dos seus fillos que tuvo, verdad? Bueno, sabemos que reclama en 2 ocasións un título nobiliario en 1915 e 1916. Reclama varios títulos, pero entre eles o de señor del Caramiñal. E para reclamar ese título, o señorío del Caramiñal existía hasta a aplicación da Constitución de Cádiz en 1812, pero pertencía ya á Casa de Medinaceli, non aos Valle Inclán. O que ocorre que Valle Inclán é un novelista, un escritor, e era o expropietario da Torre do Caramiñal, que era o edificio máis visible da vila e máis destacado da comarca. E, polo tanto, se inventou unha historia para dicir que ele é o señor del Caramiñal. Pero, a onde vamos? A vinculación afectiva, despois de vender a torre, todavía con Valle. Incluso o emprega como escenario literario. Bueno, hai edicións do libro Jardín Umbrío, o relato Mi bisabuelo. Se vemos a edición canónica, que a última, sempre se fai pola última edición, a partir do ano 1919 cambia o topónimo por unha cuestión básica que nos explicaba o seu neto. Valle Inclán empeza a concebir o libro como obxecto artístico íntegro, non solamente o contido textual, curiosamente, é un escritor, sino tamén que se pode sacrificar ou alterar para intercalar elementos de decoración, como as capitales. Santa María del Caramiñal, como ven vostedes no manuscrito original que se conservaba en París e recentemente depositado na Universidade de Santiago de Compostela, Santa María del Caramiñal e a Torre de Bermúdez é un escenario que aparece en ese relato nas edicións antiguas, entre 1914 e 1919. Por lo tanto, incluso convirte a propia torre nun escenario literario. As motivacións serían sobradas para ter unha casa museo de Valle Inclán, pero nos encontramos todavía con unha guinda no pastel. No ano 1935, en xullo, xa estando Valle Inclán en Compostela en tratamento dese cancro do que morrería aos 69 anos, hai unha campaña pro Pazo, unha campaña de ámbito nacional, na que a través da prensa un outro escritor, en este caso si nacido na Pobra, Victoriano García Martí, fai un invite á famosa campaña pro Pazo, en honor a Valle Inclán. Di como un autor de referencia internacional, o autor máis traducido en aquel momento de España, a nivel mundial, e unha referencia literaria clara, como non tiña todavía unha residencia á altura da súa categoría estética. E lle propoñen regalar as ruínas da Torre de Bermúdez para convertila na súa casa, na súa residencia. Valle Inclán, como saben vostedes, fallece o 5 de xaneiro do 36, antes da Guerra Civil, pero tamén antes de que a campaña pro Pazo recaudase cartos suficientes para ter o Pazo. E así se atopa a torre
desde aquel entonces. Vai caendo progresivamente. Lle chamo a atención sobre o caserón, na fotografía que está máis sepia, sobre o gran caserón de pedra que está adosado á torre, e a torre se declara, se non me creen, pois hai como documentar obviamente a situación. No ano 1976, na Pobra do Caramiñal, se planteaban tirar a Torre de Bermúdez para facer un bloque de edificios igual que o que está enfrente. Claro, a protección dos monumentos sabemos o que pasaba en Galicia no pasado, verdad? Non é un caso excepcional. Lembro-lles que o Pazo do Cuadrante, cando se protege, tamén como monumento nacional, e cando se empeza a falar na prensa de que tamén vai a ser o segundo Museo Valle Inclán, sufre curiosamente desos cortocircuitos que fan un incendio xeral de madrugada nos edificios. É dicir, os monumentos molestaban no pasado, non sei se no presente, pero no pasado molestaban e moito urbanísticamente. E entonces surde unha cuestión. Carlos del Valle Inclán, o fillo varón, digo fillo varón porque logo don Carlos sigue un pouco a sintonía do pai, quería tamén un título nobiliar, e foi o primeiro marqués de Bradomín, un título literario, pero que el consigue que sea un título real. E Carlos del Valle Inclán fai unha campaña en Madrid e na xente que estaba creando a preautonomía de Galicia para declarar monumentos nacionales e, polo tanto, para protegelos do derribo, o Pazo do Cuadrante en Vilanova, a Torre de Bermúdez no Caramiñal e o Pazo da Rúa Nova en András. E así se salvaron, parcialmente. Sigolle señalando o gran caserón que tiña adosado a Torre de Bermúdez. Como ven, no ano 1900, chamolles tamén de novo a atención, porque vou non explicar, por eso estou chamando a atención. Nestas fotografías da fachada, Museo Regional Valle Inclán. Estáse creando o Museo Regional Valle Inclán nos anos 80. A restauración, lín por algunha publicación que se chama modélica, hoxe en día os criterios non serían criterios modélicos, se alteran fachadas como as das oficinas, se alteran paredes de parte do edificio e se tira ese gran caserón que se chamaba teatro na documentación do século XIX para facer isto, un xardín. Eso vai traer unha serie de hipotecas no futuro e no presente actual moi acuciantes. Todavía no 2002 se fai a última gran alteración da parcela dun BIC. Sería ilegal se aplicamos a lei, pero se fixo. E non interviu ninguna das administracións para correxilo. Como ven vostedes, o gran solar rectangular daquele edificio que se chamaba teatro acaba convertido en parte dunha plaza. E temos unha escaleira tamén preciosa, poño o adjetivo de precioso a propósito, para sacar as fotografías de boda. Porque nun edificio renacentista onde todas as escaleiras son de ángulo, temos la tarta de chocolate, e donde necesitamos almacéns e ampliación de salas expositivas, temos unha praza moi axeitada para xogar a outras cousas, que non é a cultura. No ano 1980 surge, teño a fotografía de inauguración, pero me vou a poñer mellor aquí. Como ven vostedes, no ano 1980 surge o primeiro acordo municipal para crear algo na Torre Bermúdez. O que queren é reconstruir o edificio. Bueno, temos un monumento importante, o primeiro que queremos facer é reconstruílo. E para que? O dicen as actas municipales, para crear o Museo Regional de Don Ramón María del Valle Inclán. Non falan en ningún momento de un museo local, falan Museo Regional, pero estamos en 1980. Como saben vostedes, a Xunta de Galicia todavía pois andaba en pañales en ese momento. O segundo acordo, no 81, crear un padroado do Museo Regional Valle Inclán, pero xa mezclando con cousas de ámbito local, e Casa da Cultura. Se adjudican as obras, se fan as obras. No ano 1986, en maio de 1986, vemos no punto sexto que lle poño na presentación, que se fan constar que están recibindose obras, a palabra expresa é para decorar o museo, o sea, non para darle contido, para decorar o futuro Museo Valle Inclán. A Deputación da Coruña deposita varios cadros e finalmente se inaugura o Museo Valle Inclán un 16 de maio de 1987. Ben, se facía todo isto e surdiron institucións culturales vinculadas a Valle Inclán en Galicia posteriormente. Nós, cando poñemos que é un museo pionero, é que non o decimos porque non está documentado. Está documentado por todo o que acabo de dicirles. Fíjense vostedes, Museo Valle Inclán da Pobra,
se inaugura o 16 de maio do 87, tendo o precedente en febreiro do 80. Logo se crea a Fundación Valle Inclán por un acordo unánime do Parlamento de Galicia que tuvo sedes en Santiago, Pontevedra e Vilanova o 12 de marzo de 1993. Logo se crea a Cátedra Valle Inclán da Universidade de Santiago de Compostela o 20 de marzo de 2002. E logo se crea a Casa Museo Valle Inclán de Vilanova o 24 de maio de 2002, reconocida oficialmente como colección visitable, non como museo, no 2016, polo Consello da Xunta de Galicia. Pasarán 155 anos da morte de Valle Inclán, estamos a 155 anos da morte de Valle Inclán, 155 do nacemento, 85 do fallecemento, a 45 da protección como monumento nacional e a 41 anos de crearse un museo. Que lles quero dicir? Que o Museo Valle Inclán se crea para darlle contido a un monumento nacional vinculado ao Valle Inclán, pero no seu momento non hai un discurso expositivo, non hai unha idea clara que facer co edificio. Acaban de escoitarme que iba a ser sede dun museo, pero tamén da Casa da Cultura. Ora lles engadirei e dunha biblioteca, e dunha oficina de información e turismo, e da oficina de voluntariado, e da oficina de juventud, e se non lles sobraban os usos, e local apropiado para os pinchos municipales e para os bailes de salón. Isto foi así hasta o ano 2002. Vou mostrar unhas imaxes, e como dicían as compañeras que falaron antes, non é criticar o pasado, é dicir, en cada momento se fixo que se pudo. Digamos, menos mal se salva o edificio e menos mal que se restaura o edificio, e menos mal que se crea xa a idea de museo oficialmente, pero non temos todo o que ten que ser un museo. Personal non existía, fondos non existían, o que ven vostedes nas fotografías son reproduccións ou muebles comprados en muebles de mueblería para encher o edificio. Iluminación, benno, condiciones térmicas, só están vendo polas humedades que hai no edificio, nas fachadas. Esta sala é a sala de entrada, como ven antes do 2002. A partir do 2002, despois da reforma do 2003-2006, é esta outro. É dicir, que se fai? O que facerían todos vostedes, se as autoridades titulares do edificio lle fan caso. É dicir, hai que facer unha rehabilitación integral do edificio. Primeiro se restauraron as fachadas exteriores para evitar as filtracións de agua e para conservar a pedra, e logo se fai a rehabilitación integral. Que se fai? Se establecen unha serie de elementos aislantes nos muros, respetando, obviamente, toda a cantería que queda á vista. Se limitan plaquetas e se quitan cosas polo estilo e se fai un entarimado de madeira ou imitación de madeira onde non pode ser madeira. Se introduce unha iluminación expositiva, se fai un equipamento de mobiliario novo. Chamo a atención do mobiliario, xa sei que non é un mobiliario de diseño como acabamos de ver agora de último momento, de 2021. É un mobiliario que ten dobles usos e esta fotografía poño a propósito porque co flash me permitía trasladar de esos. Expoño unha escolma mínima dos objetos, pola súa importancia ou polo seu contexto dentro da sala, pero fíjese que dentro hai caixas. Tamén sirve para almacén, por exemplo, nesta sala de publicacións. Porque o edificio, ao perder todo ese caserón anexo para facer todo o que vendo vostedes, non ten en este momento almacéns. O almacén que tiña, cando non había fondos, vale, pero cando empezamos a incorporar fondos, é insuficiente, claramente insuficiente. Vou seguir explicando. Isto é a segunda sala do museo, cada sala ademais a bautizamos con un nome determinado, porque nós o que queremos é trasladar, señores, señoras, vostedes entran no museo dunha figura internacional, dun referente da cultura literaria universal, cosmopolita, se queren vostedes. Non nos interesa o ámbito local, consideramos que o ámbito local ten interés en algunha sala, pero Valle Inclán é unha referencia internacional. A sala é a Sala Arousa, onde se explican as orixes valleinclanianas. A segunda sala era isto, é isto actualmente. É a sala Bradomín, onde explicamos como Valle Inclán, sendo un autor que como se empeza a sacrificar para consagrarse definitivamente á literatura e deixar outros oficios, e como se convirte en ese gran escritor de grandes éxitos a partir da Sonata de Outoño, por exemplo, dicir, os grandes títulos do modernismo. E o Valle Inclán conservador e o Valle Inclán aristócrata, que logo vai a cambiar, como van a ver vostedes, de ideario e tamén de estilo literario. Que se retira estas vitrinas feitas pola Brigada de Obras, que a mellor intención, pero que non reunían condicións nin eran estancas,
nin eran estables, nin eran nada, se abrían. O público podía abrir se quería. Esa é a única colección de libros, por certo, podía collerse un libro se quería. E os muebles, vou dicir o mismo, libros, muebles comprados con a mellor intención, pero muebles, en este caso, 2 muebles de anticuario e o resto de mueblería. A montaxe só ben, é de todo menos un exemplo de montaxe. E as filtracións de agua, esa imaxen que teñen ao lado que adxunto. Actualmente, que ten o museo? Ten o comedor utilizado por Ramón del Valle Inclán en Madrid e tamén no Pazo da Merced. Para documentar o público, se lle pon unha fotografía ao lado para que vexan que non nos estamos inventando mobiliario, nin é unha recreación, senón que é unha autentificación. E a cristalería que tamén utilizaban na súa residencia habitual. Vamos a ver despois outra serie de muebles e outro mobiliario. O quero dicir, autenticidade, muebles orixinais e muebles sempre restaurados. Se non se restaura previamente, en este caso, o mobiliario, non se incorpora ao museo, porque ten unha política preventiva, cos xilófagos, en particular, cunha casa museo deste tipo, pola acumulación de madeiras, telas e papeles. Esta é a terceira sala, a sala alta da torre. Este é o estado actual. Definimos 2 ámbitos. Se chama Viana del Prior, porque é o gran escenario literario dos textos de Valle Inclán. Aí sí que falamos da Póvoa do Caramiñal, pero tamén de Compostela, de Navarra ou de Pontevedra, porque todo eso é Viana del Prior, é moito máis. E ten 2 ámbitos. Un ámbito familiar ou doméstico, o dormitorio, e o despacho, o ámbito profesional. E unha colección de arte vinculada. Mostro esta fotografía, por exemplo, por atrás, co gran lenzo de Garabal que se adquiriu a familia Garabal. Antes estaba depositado no Museo do Pobo Galego. Nós tuvemos a posibilidade de adquirilo para o museo, porque nos interesan tamén, obviamente, ter fondos propios, non depender de préstamos. Os préstamos están ben, pero non só de préstamos. E esta era a famosa sala dos pinchos de baile de salón e en el verano de sala de exposiciones que deixábamos aberta porque o personal solamente abría e pechaba. Ven vostedes o tipo de instalación que tiñan, as filtracións de humedades, o tipo de suelo que había e que non había nada. A exposición que están vendo vostedes era unha exposición temporal de 15 días. Isto actualmente. A reforma, pois desde os pasamanos, estamos nun edificio noble, o aluminio e o cristal, e ademais sin diseño siquiera, pois obviamente se recuperou dunha construción da época da venta da torre, a forxa e os pasamanos, e se puxo ese pasamano antigo, se lle puxo un suelo acorde, se puxo unha iluminación profesional, que non dé calores, que non queimos, que non deslumbre, que non estropee os fondos, o mobiliario respetando a mesma integridade que comentábamos antes de objetos artísticos ou objetos originales en vitrina e abaixo o almacén. A vitrina no centro con material que se gestionou co Centro Dramático Galego cando fixo as representacións de Valle Inclán no ano 1998, pois se gestionou co Centro Dramático Galego a doazón dunha escolma de vestuario dos seus estreos. Era o primeiro estreo de Valle Inclán polo Centro Dramático Galego e en Galicia, e polo tanto nos interesaba ese vestuario porque tamén, aparte de material antigo, incorporábamos diseño de como os autores contemporáneos, as autoras contemporáneas facían diseño, pois en este caso para o vestiario de Valle Inclán e outras particularidades, non? Temos unha pequeniña sala de audiovisual. Se hai un autor fotografiado na historia da literatura española da generación do 98 e do 27 fotografiado ou que teña películas levadas ao cine é Ramón del Valle Inclán. Necesitábamos ter unha pequeniña sala onde poder exhibir unha escolma dos retratos, das fotografías de don Ramón e, sobre todo, dunha película que recuperáramos para o museo. Unha película da Casa Paté en Francia, francesa, que no ano 59 veu a Pobra a filmar a famosa procesión das mortallas. Mortallas das que don Ramón del Valle Inclán fala, por exemplo, en Divinas Palabras. Esta era a antigua biblioteca, nos transformámola en unha sala de exposicións que ya chamábamos Valle Inclán e su tiempo. Como ven, sí, ofrecía unha serie de paneles seriados nos que ano a ano nos contaban a vida e as producións de Ramón del Valle Inclán, pero eran paneles industriales. Era unha exposición do Ministerio de Cultura, a tiñemos en depósito, pero era unha exposición feita no ano 1983. Así que no ano 2020 decidimos retirala. Os museos que dicíamos actualmente, dentro das posibilidades que nos permitan os fondos que a política pois nos escoite que hai que aplicar para os museos, teñen sempre unha limitación. En este caso, a limitación temporal era que a exposición tiña moitas décadas, a investigación, non só en medicina, tamén as humanidades, avanza moitísimo, e tendo 100 equipos de investigación de Valle Inclán a nivel mundial, obviamente os datos sobre Valle Inclán cambian en esos 20 e tantos anos. Que fixemos?
facía uns anos xestionáramos con Ciro López, un dos grandes artistas da caricatura galega, a cesión dunha exposición. Non a cedeu, non a regalou. Nos regalou 70.000 eurazos de obra de arte original, valoradas no 2007, e estaban guardadas en almacén por falta de espacio. E almacén que no noso museo significa, como ven vostedes, estar debaixo das vitrinas ou en algún armario. O que se decidiu foi eliminar esos paneles industriales dunha exposición caduca do Ministerio de Cultura e poñer os originales da obra completa de Ciro López, que ademais é moi interesante porque evoluciona o seu estilo e as interpretacións que temos sobre Ramón del Valle Inclán. Esta sala, a súa vez, nos permitiu, como ten dous ámbitos, se se dan conta, a escultura está marcando dous ámbitos, no ámbito menor, incorporamos tamén outra exposición que gestionamos, en este caso de Domingo Regueira, que é un autor do Barbanza, conocido no Barbanza, e que nos fixo unha serie, fixo, e logo nos regalou para o museo, unha serie de láminas de tinta china representando distintas obras, distintos cuadros ou sucesos ou escenas de obras de Ramón del Valle Inclán. E no outro lado, ven vostedes que temos as vitrinas con unha exposición. Ese lateral é o que utilizamos periódicamente para facer exposicións periódicas, para airear, para dar a conocer, para divulgar, para que o público diga non vin ao museo, non, periódicamente van cambiando os fondos. En este momento, por exemplo, fago publicidade. Estamos no centenario da visita de Valle Inclán, da segunda visita de Valle Inclán a México, o México que celebraba a independencia de España. Valle Inclán protagonizou ali incidentes, protagonizou viaxes, conseguiu a amistade personal do presidente de México, que lle puxo un tren para él e para algunos amigos para recorrer o país en un tren privado con su restaurante e sus... Bueno, recorreron o país, digamos que moi lujosamente, e por se non era suficiente, pois deixa a Salomón de la Selva unha provisión de cartos do Goberno de México por si non le llegaba el dinero para que tuviese cuenta libre a cuenta de la República de México. Pois o que temos son unha selección de fotografías que rescatamos gracias á colaboración dunha parte da familia que colabora. Xa saben vostedes que as familias destos grandes non todos colaboran, hai xente que o quer ter guardado como o seu tesouro privado, hai outra xente que xoga ao mellor pastor e hai outra xente que é fiel e estable e que fai o que facía Valle Inclán, que é compartir o que ten. En este caso, quero dicirlo públicamente, se trata de Xaquín del Valle Inclán. Xaquín del Valle Inclán nos cede desde manuscritos originales hasta o seu fondo fotográfico, comentarei a final de charla. Xa andan facendo ofertas por aí de tengo fotos de Valle Inclán. Acabamos de recibir o arquivo completo de Ramón del Valle Inclán para o museo, ou o que temos mostrado. Esta sala, ademais, nos sirve para actividades escolares, obviamente para contacontos e para actividades cos rapaces e para facer concertos periódicamente. Vamos a retomalo, o coronavirus, como pasou con outros museos, nos cortou, pero no verano facíamos algún concerto en esta sala e as actividades cos rapaces pequenos, porque é a sala máis amplia e a que ten menos obstáculos no centro. Isto era o auditorio, isto é o auditorio hoxe. É dicir, un auditorio con un equipamento normal. Non vou estenderme. Fondos, ben, ata o ano 2002 era un museo de nome e de usos varios, como acaban de escoitarme e como lles acabo de mostrar, e a partir dese mobiliario que comentaba, feito ca mellor intención, era un museo de fotocopias e de escayolas policromadas e de colaboracións de asociacións que se dedicaban a manualidades, é dicir, non era un museo. Nos aproveitamos que tiña o título de museo para profesionalizalo. Fixemos unha especialización dos fondos. Obviamente, isto exige unha permanente pesquisa a nivel de España e fora de España de fondos que podan captarse, ben como adquisición, se os orzamentos municipales o permiten, ben como depósitos ou préstamos, ou ben como intercambios temporales. E o que queremos é que sean auténticos, que sean pezas de procedencia documentada. Nun museo non podemos incorporar calquer peza se non sabemos cal é a súa procedencia, a originalidade do documento e que estén contextualizados. Ou dicía antes a compañeira, recibo ás veces na porta que me deixen unha caixa con objetos. Nos fai 2 anos unha colección de minerales. Estamos no Museo Valle Inclán. En Galicia hai museos para deixar unha colección de minerales. Hai que ser selectivos. Selectivos non por nós, sino que se queremos unha casa especializada e que o autor teña esa casa que permita divulgar o seu ronxel biográfico e o público diga, pois estuve na casa dun grande,
temos que mostrarlo tamén ca exposición de pezas que temos ofrecendo. Bueno, outras pezas originales, pois a Rinconera onde Don Ramón concedía as entrevistas, e poñía estas dúas pezas a maiores porque ás veces non son pezas antiguas, son pezas de fai 20, 30 anos ou de fai un ano. Cando temos un bo artista, non porque o digamos nós, sino porque a crítica o dice que é bo artista desde fai décadas ou desde fai anos, animamos a determinados autores a que nos fagan algún Valle Inclán. E a veces recibimos donativos, non sempre compra, a veces recibimos donativos. E estou falando desde Alfonso Costa hasta Gonzalo Mendizábal ou Ricardo Dávila, por poñer uns exemplos, ou José Francés, de aquí de Compostela. Fondo Antiguo, tamén, a caricatura que teñen aquí preciosa, empeza a ser reproducida por internet, é o problema de non poñerlle marcas de agua. Temos que aplicar o exemplo. É unha caricatura preciosa adquirida en Cuba, de cando Valle Inclán estuvo en Cuba no 21 e criticou ao ditador de Cuba no 21. O que temos aí é o Castillo do Morro ca horca a onde paraban os discrepantes do goberno. E o que teñen no outro lateral, pois é unha peza moi reproducida, incluso pola universidade. Bueno, o original deben de saber que está no Museo Valle Inclán. Nos, cando reproducimos pezas, preguntamos onde están as pezas. Entendemos que os centros de investigación serios tamén deberían preguntar onde están os originales, ou polo menos preocuparse de saber onde están. E o gran fetiche, os manuscritos, as cartas. Bueno, nós tuvemos a posibilidade de propoñer no seu momento a adquisición dunhas cartas de Valle Inclán importantes, porque estaban enviadas desde a Pobra do Caramiñal. Eran cartas dirigidas a Manuel Azaña, o presidente da Segunda República, pero falando de asuntos literarios e tamén de asuntos políticos. E se puderon adquirir en aquel momento. Tamén, como ven aí, temos a Valle Inclán no Dolmen de Axeitos e un cuadernillo da viaxe donado desde a familia Gasset. A familia Gasset era amiga de Valle Inclán e a veces os privados efectivamente fan esas doacións, despois insistir moito, obviamente. A colección completa de Sargadelos, que nos donou no seu momento don Isa Díaz Pardo. Don Isa Díaz Pardo era un gran colaborador do museo, ten doado cousas personales súas sobre Ramón del Valle Inclán. Ou, como ven aí, o Valle Inclán que está na Castellana de Madrid. A Castellana é unha fotocopia, se queren vostedes, é unha ampliación de 2 metros. Os originales están nos museos, os originales suelen ser figuriñas manejables, como a que teñen vostedes aí. A maiores de incorporar, aquí pois empezamos con Sabela Herrero, a quen saludo, porque está entre o público, porque empezou a dicir, bueno, temos que empezar a vigilar o estado dos objetos. Quen fala con vostedes pois é o maniático da calefacción e dos humificadores, pero a veces as pezas tamén se deterioran polo paso do tempo ou cando se adquiren nun anticuario ou nunha subasta non chegan ás mellores condicións. Ben, se puso en práctica desde fai 3 anos unha política de restauración, control de restauración de fondos. Fixe unha escolma para a exposición, como ven vostedes, hai unha litografía de 1904, un Valle Inclán todavía xovenciño, de Oroz. Hai unha reproducción dun cuadro de Juan Luis, do pintor compostelano. Desgraciadamente non atopei correndo, porque hubo unha incidencia co pendrive da conferencia, e non pude poñer a foto restaurada, e antes da restauración. Unhas máscaras que nos cederon desde Pontevedra, dos anos 20 e 30, feitas polo mesmo artesano que fixo as máscaras que Castelao pintou para os vellos non deben enamorarse. Unha talla do século XVIII tamén restaurada, ou en este momento está restaurándose, se entregará ao largo deste mes de novembro ou decembro, a restauración dun Juan Luis. Felizmente tamén atopamos un cuadro da serie Sonatas de Juan Luis, parte delas estaban no Museo de Lugo, outros estaban en colección privada, e este que se vendeu en Andalucía, pois pudemos adquirilo e agora en este momento está en restauración. Falta de depósito para os fondos, e fondos que recibíamos ou que estaban guardados de antiguo e que non tiñan contexto nun Museo Valle Inclán, como tampouco tendrían nun Museo Rosalía ou nun futuro Museo Neira Vilas. É dicir, ter unha botija do século XVIII, XIX, ter pezas dun barco fundido na illa de Rúa, ou ter un dos poucos mantos da Orde de Carlos III do século XVIII que existían en Galicia, pero se están guardados e se deterioran. Que fixemos? Unha política de depósitos en entidades que estén, obviamente, avaladas pola súa trayectoria e entidades que se comprometen á súa conservación e ao seu estudio. Que mellor para unha peza, mellor que terá guardada ou estropeándose, verdad? A colección do pecio da Illa de Rúa está neste museo, no Museo das Peregrinacións. A botija levouse para o Museo Masó,
O Museo do Mar, unha botija mariñeira de usos mariñeiros, era o mellor sitio. O manto da Real Orden de Carlos III no Museo da Catedral de Santiago de Compostela. A quen lle lembramos que teñen moita roupa liturgia, moito vestuario litúrgico, pero non conservaban o vestuario ceremonial que utilizaban todos os prebendados e aristócratas da época. Pois xa temos un manto do século XVIII que é dos poucos que se conservan en España. E, gracias a esa colaboración de Joaquín del Valle Inclán, pois tamén acabamos de descubrir un tesouriño e estamos poñendo en práctica gracias ás axudas da Xunta de Galicia e tamén aportacións do Concello. Ramón del Valle Inclán lle dixen antiguamente que ao inicio da conferencia que era un autor que terminou pouco a pouco obsesionándose pola decoración dos seus libros. É dicir, os libros de Ramón del Valle Inclán son unhas joias de bibliofilia. É dicir, tanto polo contido como pola decoración, como polas características das edicións de Valle Inclán. Xaquín del Valle Inclán conserva parte das planchas ou dos clichés tipográficos. É unha suerte porque os domicilios de Valle Inclán, como saben vostedes, os que tiñan en Madrid, foron saqueadas 2 veces durante a Guerra Civil. Valle Inclán xa fallecera, pero a súa viúva atopou que o Frente Popular en Madrid invade a casa de Ramón del Valle Inclán e logo os bombardeos do bando contrario, do bando nacional, acaban derribando a casa. Se perderon parte das planchas, pero outras planchas se conservaron e son as que ten este familiar e non só nos deixou, el se dedica a documentalas, nos o que facemos é limpalas ou restauralas en función do caso e atopamos unha imprenta que todavía ten maquinaria que pode utilizar estas planchas. Bueno, o ano pasado se imprimiron as planchas para ilustrar este libro, Voces de Gesta, é un dos grandes libros da industria editorial española do século XX. E estas planchas se levaron, que son de 1911, se levaron a imprenta San Martín de aquí dos Concheiros, que ten máquinas en funcionamento desde 1880 en adiante, son as antiguas máquinas de imprenta do seminario. Pois esta suerte de ter os tipos e ter unha máquina en funcionamento nos está permitindo crear un corpus de imágenes originales, porque están quitadas todas das planchas originales. É a segunda vez que se imprimen. A primeira vez as imprimiu Valle Inclán nos seus libros, a segunda vez se está imprimindo o museo para custodiar como fondos para futuras exposicións ou intercambios, e o que fixemos agora, gracias á colaboración da Xunta de Galicia, tamén vamos a facer outra cousa que deberíamos facer os museos cando temos esta oportunidade, e é facer tiradas non limitadas, son tiradas de ata 50 exemplares, pero que vamos a repartilas, queremos que estén presentes, por exemplo, na Biblioteca de Galicia, no Museo do Grabado, estou anticipando datos, pero digamos que se van a levar para outros lugares. E, finalmente, poñernos en contacto entre todos. As casas museo de escritores tiñamos un problema. Rosalía es mía, Valle Inclán es mío. No, é de todos. Entón, temos que chamar a todas as portas que queran colaborar. E as que non queran colaborar, seguimos insistindo. Gracias á Fundación Pablo Iglesias atopamos esta joia de telegrama na que se pide que Valle Inclán sea diputado nas Cortes Constituyentes da República, cartas de Otero Pedrallo na familia Bermejo Rubio aquí en Compostela, manuscritos e tirando banderas de novo con Xaquín del Valle Inclán ou fotografías. As actividades, o que fixen foi isto, porque se ve que non iba a dar tempo. As que facemos habitualmente todos, pero me gustaba que superamos que se fan as visitas guiadas, teatro dentro do propio museo, que temos 2 rutas literarias na Pobra do Caramiñal e en Compostela, creadas por nós. En Vilanova propusémola, non quixeron, por eso ven os logotipos, que había todos os logotipos de todos os concellos. Nós ofrecemos a colaboración con todo o mundo que queira colaborar. Se fixo en Compostela e na Pobra do Caramiñal. En Compostela, gracias á Fundación Granel, Eduardo, tamén gracias, como non, facemos todos os anos. En Compostela, Valle Inclán tamén ten a súa semente todos os anos. A oficial, a tumba, no día do fallecemento en Boixaca. O 7 de marzo chegou a Compostela e, de acordo coa Fundación Granel, dixemos todos os anos vamos instituir o 7 de marzo a bufanda vermella na Alameda, e gracias a unha compañía de teatro galega, Cachirulo, hai máis compañías. Temos a Valle Inclán presente todos os anos con títeres pola rúa en Compostela. Os roteiros non é anecdótico, como ven vostedes, é un éxito. Era un éxito hasta o coronavirus, agora temos que retomalo. Tamén animamos ao Concello de Santiago a homenajear a Valle Inclán nese xardín das pedras que falan que está en Fonseca. E xa se me bloqueou. Non.
Publicacións, puse un exemplo das publicacións, porque considerábamos que temos que estar, efectivamente, temos que chegar ao público. Divulgar o museo significa con cousas de ámbito xeral como as guías, ou como roteiros, ou como os planos, ou con monografías como a dedicada á Torre de Bermúdez, ou cas primeiras traducións ao galego, porque o Museo Valle Inclán da Pobra é un museo local, pero temos a nosa intencionalidade sigue sendo sempre o ámbito galego. As primeiras traducións de textos literarios de Valle Inclán estamos las facendo. Foi o meu bisavó fai un ano e agora está en imprenta miña irmá Antonia. Os catálogos de arte, e non me quería deixar de ir, Araceli, foi o que sufrimos este mes. Hai unhas jornadas Valle Inclán durante todo un mes, desde fai 23 anos na Pobra. Puxen a cartelería simplemente para que vexamos a gran incidencia do teatro que marcamos en esas jornadas. Valle Inclán ten un problema en Galicia, non se representa, pero no resto do país, sí. E en outros países, sí. E, polo tanto, o que facemos é, cando se pode, e hai orzamentos, traelos de fora de Pedrafita, e cando non é posible, animar a compañías galegas, colaboradores, como os que están aquí, Airiños Teatros de Rianxo, Roberto Leal e Gloria Rico de Teatro en Punto de Compostela, Tatana Teatro de Vilanova de Arousa, é dicir, Teatro del Norte de Asturias. É un mes de actividades. Non é frecuente en Galicia nin en España ter un mes de actividades centradas nun autor. Nós non o temos en dous. En Vitoriano García Martí, logo, se entra no tema do debate, podemos comentar. É outro gran intelectual, simplemente porque estuve en falta de tempo. A Vitoriano García Martí lle debe Galicia que hoxe en día seguimos falando de Rosalía de Castro. Pero somos tan pouco xenerosos cos que recuperan os grandes autores que logo non falamos deles. Quen fixo as obras completas de Rosalía de Castro no ano 44, en plena ditadura, e despois de pasar 2 anos amenazado de pena de morte na cárcel de Burgos, foi Vitoriano García Martí, da Pobra do Caramiñal, e non se lle cita, non se lle nombra. É unha das cousas que estamos reivindicando con estas jornadas. E nada máis, o resto, unha cousa puntual, agora sí, acabo. No 1919, Galicia, o Barbanza, se sentiu moi contenta de ter entre eles a Ramón del Valle Inclán vivindo na Pobra da Caramiñal 10 anos. E organizaron unha romería na Galicia das Iglesias e dos Santos. O santo na Pobra foi Ramón del Valle Inclán. Era unha romería cívica, civil. Aí o teñen ustedes fotografiado na fotografía sepia e aí nos teñen a nos como mogollón, permiten que sea popular, porque foi unha romería popular con mogollón de público que se xuntou en esa romería popular. Queremos repetila. Se me siguen estrelando as autoridades, alcalde, mellor sí, ou concelleira sí, Xunta de Galicia sí, Diputación, axudádenos a repetila, porque ese foi o exitazo, non o digo eu, din as fotografías, foi un exitazo de público. Foi unha romería concreta para o 2019, veo o virus que nos interrumpiu facer todo, por favor, o 22, non polo director que fala, sino polo público que asiste e participa das actividades e pola Pobra do Caramiñal, que é quen se dinamiza no fondo con este museo, volvamos a poñer na práctica. Sinto estenderme moito, intentei ser moi visual, sobre todo polas incidencias que tuvemos todos ca informática, porque sepan vostedes que tuve que improvisar a conferencia prácticamente de onte pola tarde, hoxe, porque a informática fixo a trastada de perder a conferencia digamos, de texto puro e duro, pero penso que así quedou incluso máis fluida. Moitas gracias.
estamos todos colocados, non? Xa estamos todos preparados. Bueno, escoitamos os dous museos que son os máis valorados dentro das axudas que dá a Deputación, que é o Museo Valle Inclán e o Museo dos Oleiros de Oleiros. E este é o tribunal que xulga os museos e vai explicar como fai esa puntuación, que puntúa, que non puntúa, e vou a ler os currículos para que sepáis desa formación que teñen. Eduardo Baliño, empezando por aí, licenciado en Historia de Arte pola Universidade de Santiago de Compostela, asesor artístico, artista e comisario en institucións como a Fundación Granel, Centro Galego de Arte Contemporáneo, Cidade de Cultura, Fundación Luis Xoane e moitos máis, non vou a seguir. Participa como artista en mostras, e participa en diferentes proxectos de intervención e en distintas edicións como a Bienal Internacional de Arte de Cerveira. Na actualidade traballa como conservador xefe da Fundación Eugenio Granel. Cristina Trigo, que aquí está o seu carón, coordina o Servicio de Educación do Centro Galego de Arte Contemporáneo durante 17 anos, actualmente docente na área de Didáctica e Expresión Plástica da Facultade de Ciencias da Educación da Universidade de Santiago de Compostela. A Carolina Casal foi a primeira persoa que tivemos esta mañán, entón non vou a repetir. E por último, Sabela Herrera Liaño, que é licenciada en Historia pola Universidade de Santiago de Compostela e posúe unha especialización en Xestión Cultural e Museoloxía pola Universidade de Barcelona. Como é máis ou menos a nosa xefa, vou a facerlle un pouco máis de rollo no currículum. máis ou menos. Desde o ano 2001 mantivo unha actividade orientada á difusión e á educación patrimonial en distintas exposicións e centros museísticos, como o Museo Arqueolóxico e Histórico Castelo de San Antón na Coruña ou o Espazo Arqueolóxico Aquisquerquense en Ban de Ourense. Foi técnica no Arquivo Municipal de Vigo e a partir desde 2009 asumiu a asistencia técnica do Salón Internacional da Banda Deseñada Viñetas desde o Atlántico, onde estivo ata a súa edición de 2017. Desde o ano 2012 ocupou distintos postos ligados á cultura e ao turismo nos concellos da Coruña, Vimianzo e a Pobra do Caramiñal e actualmente traballa como técnica de cultura da Deputación Provincial da Coruña. Cando quedades. Sí. Vale, agora? Sí. De todos modos, unha facultade que teño, falo moi alto, en xeral, o sea que non... Penso que non necesito o micro, pero bueno. Que dicía que sentíame un pouco responsable de ter a esta xente sentada á mesa, porque eu, bueno, en certo modo son unha recén chegada. Vos levades bastante máis tempo valorando as distintas institucións museísticas que se acollen as axudas da Diputación, foi máis un aprendizaxe pola miña parte que ao revés, pero bueno, gracias pola parte que me toca. Inviteilles, porque para min era veño do mundo dos museos, para min era fundamental, tiven a sorte de atoparme sempre, porque neso son moi afortunada, de xente que pensa en facer redes, que pensa en apoiar, e sobre todo, que sempre criticamos un pouco a parte política. Teño a inmensa sorte de terme atopado sempre con persoas responsables políticamente que estaban abertas a escoitar, que isto é o primeiro e o básico para empezar a solucionar os problemas. Neste caso, tiven a sorte, repito, de falar co Gabinete de Cultura e explicarlles que viñamos dunha situación moi complicada por parte dos museos locais, que necesitábamos que alguén nos escoitara. Eu sabedes que estou cun pé nos museos locais e que outro pé na Deputación, pero é que realmente aínda cóstame mentalmente dar ese salto. É que precisábamos dunhas xornadas, dun encontro, de empezar a falar entre os profesionais, porque moitos dos problemas eran comúns e podíamos atopar vías de entendemento para axudarnos e apoiarnos uns a outros. Tiven este encontro maravilloso con esta xente, no que escoitámonos como respirábamos cada un de nós. Carolina
a función social, é moi guerreira e a min iso, bueno, recoñezo que me gusta moito, esa parte moi de tranquilidade de como enfocar as cousas por parte de Cristina, bueno, Eduardo, que é de un pragmatismo, pero que a mí me maravilla e me encanta. Non son, cando nos falamos, estamos falando sobre todo da 216, que é a principal axuda. Dende a parte política, dende o primeiro momento que puxen un pé na Deputación, deixaronme clarísimo que a súa intención, e sentí moito o que escoitei outro día, era crear empleo de calidade, que esa é a liña, ese non o estamos a facer. Estou seguro de que eles son os primeiros interesados en escoitar formas de intentar mellorar estas axudas. A 216, sen embargo, cando ti estás na reunión e cando presentamos as memorias, vemos problemas que se repiten todos os anos. O máis importante probablemente sea esa continuidade, porque se ti non tes continuidade, non tes proxecto e non podes avanzar nese proxecto. Somos conscientes nese sentido. E, bueno, eu quería deixarles un pouco falar a eles para que, como levan bastante máis anos que a min, bueno, pois mirasen cales son os problemas que consideran que máis se repiten e como podemos abordarlos entre todos, porque de verdade que o obxectivo destas xornadas é empezar a solucionar as cousas todos. Facer rede, como dicía a rapaza de Barcelona o outro día. Vale, bueno, e sen máis que tamén teño moito rollo. Bueno, dende que, bueno, bons días, dende que comenzamos a convocatoria foi cambiando, vou ler un pouco aquí unhas notiñas que teño así de modo xeral, foi cambiando, foronse incorporando achegas diferentes, e tamén nos fomos facendo achegas distintas. Comenzamos na comisión cando se presentaban preto de 20 solicitudes, e agora o fan alrededor de 40, creo que o último foron 41. Sí, creo que eran exactamente 41, bueno, 40-41. Nestes anos houve cambios importantes, para ben e para mal, claro. Por un lado, apareceron centros novos, o que axuda a enriquecer ese tecido da provincia que antes non estaban, aínda que algúns xa existían, pero non se presentaban a convocatoria. E sigue ocurrindo que existen centros que non se presentan, seguen sin presentarse. Por outro lado, vese, máis nos casos que noutros, como varía o comportamento de algúns centros que pasan do feito de ter un traballo destacado na comunidade local a centrarse en fenómenos como é o turismo e fenómenos estivais, enfocados a traer un maior número de visitantes, actividades máis enfocadas cara ao turismo, e se deixa un pouco de lado o que é o contexto local que tanto queremos, tanto reivindicamos e tanto interese temos. O que nos sorprendeu moi gratamente foi cando se mantivo agora a convocatoria e o grande esforzo que fixeron e que Carolina recalcou tanto tamén nesa reunión cando foi a pandemia, que foi como pois eso, como algo moi grato e de todos, para seguir ca convocatoria. Nos valoramos diferentes aspectos, como é o interese do museo ou centro de interpretación, as actividades, os proxectos a desenvolver no espazo durante a anualidade que se solicita. E logo valórase tamén moito as estrategias de comunicación e o servicio de atención aos públicos. As estrategias de comunicación, despois falaremos máis polo miúdo de as webs, redes sociais e todo este tipo de cuestións, non? Bueno, temos datos que temos en conta para a valoración, pois como se presentan os centros, cal é o discurso expositivo, cales son os bens, os programas de catalogación, investigación, esa relación importante do espacio coa comunidade, como é a actividade, como se recollen e se mostran eses datos de visitantes, os horarios, que son tamén moi importantes, falaremos desto seguramente, vamos a incidir moito nesto. Bueno, eu que comentaba tamén das estrategias de comunicación. Eu creo que a provincia conta casi con maior tecido de centros de toda Galiza, o sea, desde do máis grande, non? Quero dicir, é un tecido como super importante, non? Con todo o que conleva de mantemento de patrimonio, ben sexa material ou inmaterial.
Neste senso xérase unha maior visibilidade do propio, dando acceso á cultura a moita poboación que de outro modo non tería esa opción tan fácil, non? Creo que é fundamental destacar isto, a grande riqueza cultural ademais e a necesidade de traballar en rede para afondar nesas singularidades. O que resulta tan importante é o debate que se xenera alrededor do feito cultural, o museo e centro de interpretación tamén como espacio de reflexión e como espacio de reunión, como un lugar donde xuntarse, reflexionar, pensar e que un referente para a comunidade, non? Hai unha grande diversidade de tipoloxía de espacios, tanto nos contidos como nas funcións, de instalacións que conviven e dan funcionalidade a bens patrimoniais que acabamos de ver, ata os centros ou museos situados en dependencias polivalentes como casas da cultura ou outro tipo de dependencias municipais. Existen centros que soen manter exposicións permanentes, bueno, a maioría, a veces a difusión é un pouco escasa, xa falaremos desto, e a veces tamén hai centros que teñen actividade un pouco máis reducida que outros, que era o que tamén comentaba agora, pero siguen sendo vitais como dinamizadores do concello ou na comarca na que se atopan. E, ademais, son vitais porque sempre realizan funcións tipo recollida de materiais e esa relación co contexto da que levo falando. Bueno, por outra banda, estarían outro tipo de centros, hai varias tipoloxías, hai un tipo de centros que son os centros abertos, que son aqueles que non contan con unha infraestructura física ou uso, e establecen a súa organicidade a través de rutas, paneis ou outro tipo de indicacións. Esa é outra das tipoloxías que vemos. Son museos sen espazo físico en si mesmo, vamos, sen unha infraestructura ou uso, baseados en roteiros autónomos, e nesta tipoloxía sempre é preciso coidar de xeito especial a comunicación, a conexión coa población, facilitar o coñecemento e mesmo a súa implicación como parte dese patrimonio con visitas a determinadas horas. Bueno, teñen un organigrama un pouco diferente. Ben, vamos a ver. Bueno, lo que estamos dicindo... sí, perdón. Dejar quedarte así. Pero máis que nada para hacer un parón destas cosas que estás dicindo, é certo que moitas veces non estamos de acordo co tema. Quero dicir, non pensedes que unha balsa de aceite é reunión. Non. Porque, de feito, sobre o que estás comentando de centros abertos, eu, polo menos, expresei as miñas dúbidas con respecto a eses centros abertos. Porque, ademais, agora que temos unha maravillosa lei de museos, ten que ter unha estructura física. Se son proxectos que nun futuro preténdese atopar unha estructura física, un edificio, un territorio, un centro de traballo e de difusión, eu entendo que sí, pero ten que ter ese proxecto de continuidade, que para mí é onde está o acento, pero como digo, son discusiones abertas sempre. Sí. Bueno, realmente o que estou facendo é como unha especie de tipoloxía, pero realmente que son moitas tipoloxías, cada centro é autónomo e ten a súa, quero dicir, as súas circunstancias concretas, non? Xeralmente, moitas veces, seguen presentando a importancia das súas coleccións. As coleccións moitas veces sonen ser moi heteroxéneas. Isto comentamos tamén moito nas reunións, cun proxecto que consiste a veces en musealizar e conformar un novo sistema expositivo para formar unha visión nova dos fondos. Isto tamén o vemos en moitos centros que é moi reiterativo isto, non? Centros que levan anos tentando solventar esta cuestión e que ás veces esa propia cuestión solapa un pouco o que é a actividade complementaria, que o vemos en algúns centros, que eso é como enfócase a eso, pero despois a actividade se queda un pouco máis corta, non? Creo que estamos de acordo nese punto un pouco todas, non? Bueno, información, turismo, actividade cultural, chamar a atención naqueles que compaxinan as tarefas de oficinas de información turística, que isto tamén
temos falado con outras actividades expositivas e culturais, xa que iso incide na falta de concreción dos obxectivos. Programas heteroxéneos, a tarefa museística que ás veces se relega a un segundo plano. Logo están os centros, museos cunha programación completa, perfectamente coordinada, concretan polo miúdo todo tipo de aspectos relacionados con proxecto expositivo, as propostas e o histórico, aportan documentación de difusión de forma precisa, contan con redes sociais propias, webs, que xa vimos exemplos. Creemos que é moi importante e fundamental a parte de investigación. É clave adicar tempo e recursos a esta tarefa. Hai museos que o fan de xeito moi riguroso, fondando no coñecemento dos bens que albergan, o que fai posible deseñar unhas liñas de traballo e crear conexións co contexto ao que pertence o museo. Outros centros que teñen un patrimonio máis diversificado e heteroxéneo tamén teñen que facer este traballo para buscar a identidade ou identidades. Logo xa pasaría un pouco a falar dos datos dos públicos, que é outro dos aspectos fundamentais que nos temos que valorar. A recollida de datos, atopamos formas de recoller a información de todo tipo, dende espazos que non sistematizan ningún tipo de recollida ata os que achegan datos que informan sobre os diferentes perfis dos visitantes, pasando polos que recollen número con ou sen procedencia. A importancia dos datos, ter información non son cuantitativas, senón cualitativas sobre o impacto que ten o museo nos públicos, permite mellorar o funcionamento, valorar os horarios e actuar sobre os contidos. Varía moito a cuestión dos públicos, en moitos casos deixou de traballarse activamente co público local para enfocar as programacións, os horarios aos meses de verán, pensando exclusivamente no turismo que falábamos antes, que se vai máis por esa liña, non? E, un pouco dar estes datos. Cris, non sei se queres seguirte agora. Sí, eu vou incidir un pouquiño máis no que sería a parte educativa, non? Dicir que esta experiencia nos permite amosa unha cartografía, como decía Edu, que empezaban sendo pouquiños e agora son moitos máis, vanse encendendo as luceciñas nesa vista aérea que temos da provincia, da rede cultural. A min, desde logo, cada ano que participamos un pouco nesta comisión, realmente sinto moitísima curiosidade, e hai moitos centros que intentamos ir coñecendo tamén a medida que nos vai chegando información. Entón, as memorias realmente é un exercicio importante, pode un pensar, isto todos os anos e tal, é un exercicio importante porque realmente para nós é a porta de entrada ás expectativas desa institución. Moitas veces coñecémolas, outras veces non, entón ese exercicio de memoria e de volcar aí un proxecto pois é realmente importante. Lense detidamente, concienzudamente, e ademais búscase máis información, porque hai que decir que ás veces, en poucos casos, son poucos os casos nos que as memorias realmente son deficientes, son moi poucos, pero incluso sabemos a mellor como funciona esa institución e que non está representada nesa memoria, porque hai un traballo detrás que ali non está reflectido e moitas veces somos quen nos coñecemos ese traballo e sen embargo a memoria non está falando diso. Entón, realmente é unha pequena porta de entrada para nós e é moi importante para ver un pouco cal é a liña, cal é ese concepto de museo cando estamos falando de museos, porque moitas veces tamén se pon a etiqueta de museo
a espazos que son completamente unha suma de obxetos, de elementos heteroxéneos, de funcións e tal, que non debería, ao mellor, ter tampouco esa denominación. Entón, valoramos moito, lóxicamente, esas memorias coidadas, ese traballo pensado, esa expectativa proxectada no papel, que nos chega con claridade e que non se trata tanto de cantidade, porque o que estamos buscando nas actividades e en todo o que se vai achegando aí é ver cal é a filosofía, que liña é a que ten ese espazo, cales son os seus sinais e como se crean os vínculos coa comunidade. Entón, ao mellor é máis interesante explicar 2 proxectos ou 2 microproxectos que non poñer unha secuencia de cousas que a veces vemos que é imposible, que cos recursos que hai non se pode facer todo iso que se pon ali. E xa no que sería o tocante a programas educativos e actividades, si para a nosa memoria é unha pequeniña porta de entrada, claro, o programa de actividades e de educación é a porta de entrada á comunidade, é a forma de crear esa conexión entre esa institución, os colectivos, as escolas, todas esas persoas que lle vai dar sentido a esa institución porque a vive, porque a fai súa. E neste sentido, hai que diferenciar tamén o que son programas educativos que complementan e que incluso teñen autonomía dunha colección ou dos fondos que ten ese museo, que están pensados, que hai todo un traballo detrás e ademais que moitas veces son programas dos que xurden novos contidos, porque hai unha perspectiva crítica, porque hai un traballo sempre en construción que se vai facendo a longo prazo, e entón, eso non son moitos realmente aqueles museos que estades consolidados, que te deixa un traballo e que hai xa toda unha reflexión detrás desa institución, e moitos espazos ou centros que non teñen ese perfil, e que, polo tanto, presentan, pero a veces tamén o fan algúns museos, que presentan unha secuencia de actividades, moitas veces heteroxénea, sin unha filosofía clara, obxectivos moi diluídos. Entón, claro, eso non axuda, é dicir, é engañarse un pouco, porque son cousas moi puntuais que non xeran continuidade, que non xeran tampouco comunidade, que se queda un pouco no anecdótico. Entón, aí facemos unha chamada para que se pense un pouco, xa sabemos que non é doado e que hai realidades moi diferentes, pero aproveitar para facer revisión, para reformular un pouco que se quere facer e por que. E logo tamén eu quería incidir en que para traballar, para crear esa continuidade nas liñas de traballo dos diferentes espazos, pois eu creo que hai que traballar moito desde a colaboración, facer proxectos colaborativos con diferentes colectivos, con escolas, con artistas, artesáns locais, con esas persoas que atesouran moito sobre o lugar, para ir a ampliar sempre a visión e os contidos desas institucións ou deses centros. E quero facer fincapé, porque, eu, por exemplo, no contexto educativo, na facultade onde fun, despois de moitos anos no CEGAC, pois somos cada vez máis as persoas que eu estou na área de didáctica da expresión plástica na formación de docentes, e vexo que na facultade somos cada vez máis as persoas que traballamos co museo, tanto desde a transmisión da importancia do museo como patrimonio fundamental que ten que estar no contexto educativo formal, pero non só
non só nese plano, non? Senón na colaboración co museo. Eu fago chamados aos estudantes a que se presenten, cando xa estén nalgún cole, que se presenten nos museos e que digan que podemos facer xuntos, non? Impulsar a colaboración e logo tamén animalos a que traballen moito, que lle perdan ese medo ao museo, que traballen moito coas estrategias propias do museo e entonces que saiban o que é a creación dunha exposición, que traballen museos persoais para traballar a identidade co alumnado, que teñen moitísimas posibilidades cando se achegan ao propio concepto do museo. E iso fan no seu, pois teñen moitas posibilidades de establecer vínculos con eses espazos. Entón, dicir tamén que cada vez hai máis escolas en abstracto, cada vez hai máis docentes que están traballando coa metodoloxía de proxectos, que están traballando con metodoloxías baseadas no lugar, que están facendo cousas moi interesantes e que, polo tanto, ao traballar así, o que están é traballando coa súa realidade cotiá. E iso quere decir co seu medio ambiente, cos seus museos, coas súas familias, entonces están traballando co real, nun sentido pois moi constructivista, moi aberto á educación. Entón, aí os museos tedes que xogar un papel crucial. Moitas veces non se trata de que a escola veña ao museo. Se eu non teño horarios que mo permiten, porque a mellor a escola non pode vir neses horarios, ou precisa dun autobús que non se pode costear, ou dá igual, convertimos o museo nun espazo itinerante, nos vamos ás escolas. Se podemos levar algo e chegar ali, facer unha presentación, e sorprender, e contar cousas, eu recordo cando estaba no CEGAC, que tiñamos o programa de aproximación arte contemporánea e había viñan ao CEGAC, pero tamén eu iba aos centros educativos que traballaban nese programa e sempre dicía, mira que mal momento agora ter que ir a este centro tal que está alá non sei donde, tal, cando teño aquí tanto que facer, me parecía que era tan importante o que eu estaba facendo ali, e me faltaba tempo. Bueno, pois, cando chegaba á escola, cambiaba todo, non podía imaginar o impacto que tiña para esa escola a visita ao museo. Entón, o que pasa antes e o que pasa despois, non imaginamos a importancia que iso pode ter na formación do alumnado. Entón, bueno, pois é un chamado a que, se eles non poden vir, vamos nós. Fagamos itinerancia, levemos cousas ou levemos as ideas ou o que nos representamos indo ali e colaborando, sentándonos con profes, decimos, bueno, que podemos facer? A veces unha imaxe pode crear xa un proxecto e de aí poden sair un novo discurso, pode sair algo interesante do que seguir tirando do fío. Entón, bueno, eu quería... me vou un pouco por aquí, porque bueno, me interesa moito que esa relación sexa viva, e bueno, pois eu creo que o espazo físico do museo é importante, pero é só unha parte do que o museo é, e sobre todo tendo en conta tamén o que vimos de vivir, e en todo isto pois é vital as estrategias de comunicación que se empregan, isto é fundamental. Entón, atopámonos con centros ou con museos que teñen, por suposto, todo un traballo detrás de comunicación moi potente, de páxinas, de redes e tal, moi ben pensado. Cando decimos moi potente non se trata de cantidades, senón de que para que quero eu o Twitter, para que quero o Facebook. Entón, aí vemos tamén nos, moitas veces, sabemos de museos que están facendo cousas moi interesantes, pero para atopar a páxina hai que facer de todo. Hai que ir ao concello, hai que buscar ali nun recuncho, hai que atopar un enlace, logo dicimos, pero se sabemos que ten Facebook ou aquí hai... A ver como se chega ao Facebook, Pois hai que facer 1000 voltas. Entón, claro, se é tan difícil a porta para nós, pois claro, unha persoa que non coñeza ese espazo, que non estea ben sinalizado ou que queira ir así, pois sin telo moi previsto, con antelación, non chega.
difícil, non? Entón, bueno, pois, coidar moito esa parte é fundamental, que temos só unha páxina ou un blog, bueno, pois non pasa nada, eso temos que difundilo, hai que crear contidos interesantes, atractivos, non? E ben pensados, e isto nos leva tamén ao tema dos folletos, non? Porque en moitos casos eso é, bueno, pues é algo que se cuida, pero nos atopamos tamén con folletos que nos chegan que dicimos, pero bueno, isto é o que se dá a unha persoa cando chega ali a primeira vez, non? Entón, por eso, isto tamén está en relación con todo o tema dos bueno, xa comentáchelo ti antes, o tema dos estudos de público, non? Todo iso, pois, nos ten que dar tamén información de como temos nos que traballar eses materiais divulgativos, non? Pero, bueno, xa non me quero estender máis, coidar todo isto é importante, non? Porque todo isto, ao final, nos fala de cal é a preocupación tamén desa institución pola conexión coa comunidade, non? E, bueno, pues, era un pouco así o que quería eu salientar, non? Bueno, a mí xa me escuitachedes bastante antes, que ademais me alonguei. Non, eu realmente, cando o que decía Sabela, non, que as reunións non chegamos ás mans, pero non son un bálsamo. Primeiro porque somos diferentes persoas con diferentes perspectivas. Cris, sempre preocupada efectivamente pola didáctica, fundamental, non? Porque ante todo, e o que sí que soubemos durante o século XX, é que os museos, xa seña para as crianzas, xa seña para calquera persoa, é un elemento de educación primordial, non? Edu, o mellor anda en outras cousas, e eu efectivamente, como dixo Sabela, son a do social, non? A dos discursos. Entonces, a verdade que o título, non, que temos aquí, non, presidindo, e que xa leva ademais outros anos, non, a cultura é un dereito, pero é un dereito non só para aquel turismo cultural, senón para a comunidade. Entón, eu enfoco casi sempre, é o primeiro, ademais, casi que miro de calquer informe, a apertura. Cando abre? Porque a min, que haxa sitios que o mellor esteñan toda a semana fechados, non? E que nada máis que abran esporádicamente un venres pola tarde, nunca sábado e domingo, entras dentro do aspecto, para min, do funcionariado, e a comunidade non ten un horario de funcionario, non? E entón, eu acho que todos os centros, señan museos, coleccións, teñan título, non teñan título, non, que logo, se queredes, podemos falar, se deben a unha cousa que se dixo por activa e por pasiva dende Luís Grau ata mesmo eu, non? Que son o patrimonio. Primeiro, por que? Porque o estamos mantendo dentro dunhas estruturas. A comunidade e o territorio. Há xente que di que, claro, que, bueno, que abren no verán porque realmente no inverno non hai xente. De feito, hai miles de titulares no periódico que poñen 4 de 10 visitantes, son turistas. Os museos locais se levantan con o motor turístico. Se eses museos locais únicamente, efectivamente, teñen persoas, non, que van a visitalos no verán, é que non se comunica, que hai un fallo dentro da comunicación. O museo ten que estar, o sea, xa non entro no título do ICON, que a min personalmente non me gusta, me gustou máis que damos de número 6, a proposta que presentamos ao ICON dende o Congreso de Xénero, Museos, Arte e Educación da Deputación de Lugo, que damos de sextos. Os museos teñen que ser ventanas abertas.
completamente xanelas abertas onde a xente poda expresarse e onde o museo tamén o faga a partir desas persoas. Se non coñecemos que comunidade e que necesidades culturais ten esa comunidade que temos o carón, como vamos chegar a ela? Como vamos a facer que a comunidade acceda a nos? Por iso é importantísimo que dixo aquí Encarna. Hai que falar con ela, hai que falar, hai que sair, igual que se pode sair con un proxecto e unha mini peza, non a explicar in situ e tal, e que eso fai un eco de chamada e abre os ollos, non, cara ao museo, ou como decía Ana, non, que o primeiro que fixo foi quitar, non tocar silencio. Como o espectro que tamén contaba Ana, de 17 a 25 anos, vai querer acceder a un espazo que a primeira vez que entrou o mestre ou a mestra e os sinais lle dixeron non toques, non fales. Imposível. De feito, os museos están para falar, están, sobre todo, para debater, porque non hai nada sentado do que hai ali, sobre todo, é para gozar dentro da comunidade. O que sí que tamén acho é que, e isto xa sería a maiores, non? Estaría increíble, e aquí teño a Sabela como técnica, non, que efectivamente houbera unha rede de museos locais, unha rede que integrara museos, coleccións, que integrara a todo o mundo. E é máis, que houbera máis axudas, porque tanto para o personal fomenta efectivamente o emprego, pero tamén para reformulacións de espazos. Os museos actualmente, ao millor, como eu dicía, non veñen con esa filosofía do século XIX, filosofía instaurada to día de hoxe tamén nos manuais de texto, xa señan de escolares, xa señan de universitarios, siguen con esa filosofía e onde vamos a ter, de novo, volvo ás palabras, non as 4 palabras malditas, non, o academicismo, o esnovismo, o silencio e o boato. E efectivamente, se nós nos queremos abrir á comunidade e queremos saber que necesita a comunidade cigana, facela propia dentro do museo, que para eso tamén a nosa comunidade. Os emigrantes argentinos son o noso povo, é a nosa comunidade. Hai que dar espazos tamén para toda a comunidade. Xa non somos unha comunidade que había nos 70 ou que había nos 80. A nosa comunidade tamén variou. E como tal, as estruturas do museo tamén teñen que variar. Mas, como se cambian eses discursos? A través de réditos económicos. E entón, efectivamente, que unha rede esteña orzamentada, non, e esteña trazada, tamén ten que levar a un desembolso económico, como digo eu, en funsíveis, non? Cando faz calqueira actividade didáctica, sempre tes que marcar recursos funsíveis, recursos non funsíveis. Funsíveis, aqueles que se van esgotar. A cultura é un recurso fusível. Hai que tratala como tal, hai que invertir nela para logo ter un rédito que posiblemente tamén acabe en PIB, non? Porque unha comunidade formada vai a ser unha comunidade que vexa sempre máis lonxe e que este, sobre todo, bastante máis feliz. E acabo porque me lío con mi rollo social e estou todo o día con iso. Eu simplemente vou facer, finalizo para abrir un pouco se hai algunha pregunta. Vouche roubar o pragmatismo. A ver, se nós estamos, realmente hai unha conexión coa comunidade, hai outras liñas de axudas a través das asociacións que sabe moi ben Antonio que se queren que podense establecer colaboracións fundamentais, porque durante moitos anos en Galicia que levou o peso da cultura foron as asociacións. E elas están aí, e moitas veces, e o digo pola miña experiencia en Vimianzo, están desexando colaborar, que lles deas un papel, que lles deas a relevancia que un pouco, tamén polo envellecemento da poboación, están a perder. E que, de algún modo, sirvas de ligazón con esas novas xeracións que teñen outras aspiracións, que teñen outras inquedanzas. Moitas veces os museos, os centros culturais poden facer esa ponte, baseándose na comunidade. Se ti rompes esa conexión coa comunidade, estás perdido, porque o turismo está aí, e eu traballei en turismo, a mí, deume de comer, estou moi agradecida,
Pero realmente o turismo vai e ven, estás de moda, non estás de moda, quero dicir, está suxeito a outras dinámicas. A comunidade ates aí, e como lle comentei unha vez a un alcalde, que estábamos falando dun tema salarial moi interesante, se ti queres arraigar a xente ao territorio, deslle que ofrecer un traballo continuo e de calidade, porque senón esa persoa no momento en que vexa outra porta aberta, vai marchar. Ou lle das unha ligazón coa comunidade que diga eu teño aquí a miña vida, ou lle das unha razón claramente salarial, pragmatismo romano, ou se non marcha. Eso tamén temos que, dentro das institucións culturais, temos que pensalo. O da memoria, se hai que reaxustar a memoria para recoller outras realidades, eso pódese falar. A memoria tamén nos ten que servir para planificar, que é un verbo maravilloso que a mí sempre me encantou. Vale, xa o deixo aquí. Non sei se hai algunha pregunta. Es que me estou... Preguntas? Bueno, dado que intervín outro día, creo que me escoitaches algún de vos, quería facer, bueno, matizar ou recordarvos o que vos comentei. Vamos a ver, eu me atopo con unha situación, é dicir, a miña institución ten 20 anos, cumple 20 anos o ano que ven. Eu levo 15 anos traballando nesa institución. As subvencións que se quitaron, que o sea, é fantástico, me parece fantástica a idea, pero no meu caso, e non son o único caso, estáse justificando a subvención ca miña nómina. Entón, realmente non se está reforzando o traballo do museo. E non son o único caso. As cifras que dou o diputado na inauguración, creo que dixo que eran 32 concellos que estaban beneficiarios das axudas e 38 contratos. Vos tendes os datos, supoño que non quero pensar que mentiu, pero sospeito que a situación, como no meu caso, está señalizada. Entón, eso que tamén teríades que un pouco, quero dicir, porque a mí me parece fantástico o tema dos proxectos, de traballar e tal, pero a realidade é que, por exemplo, eu para poder comprar unha caixa de lápices, pásome 2 días de xestión administrativa. E mentres compro eso, quero dicir, aparte, bueno, justificar, e iso que eu traballo nun concello, que, bueno, non é un concello pequeno, quero dicir que ten unha disponibilidade, pois, económica, bueno, pois non quero dicir que sea bollante, pero, bueno, non temos problemas como poden ter outros concellos pequenos. Entón, a min, por exemplo, no seu momento, era beneficiario das axudas nominativas de actividades, a mí me fusilaron, quero dicir, entendo que as nominativas, bueno, pois que non, entendo perfectamente, pero cando se calcara unha línea de axudas nominativas e a deron para contratar personal, a min realmente que me tumbaron, o sea, teño o mesmo traballo que tiña antes, por riba teño que cubrir a memoria, os datos, tal, que tamén o tema dos datos, aí vos tiñades que pasar unha serie de criterios que a mí non me consta que haxa ningún criterio para a recollida de datos. Sí, que estou de acordo, que hai que planificar ou introducir unha metodoloxía de recollida de datos. Pero moitas veces é porque as persoas que recollen as entradas de público, polo menos pola miña experiencia, non sempre son as persoas que están despois desenvolven a memoria. E moitas veces eso pode ser un problema. Vamos a ver, aquí, de verdade, o sea, que me parece fantástico, además que vexo que ten descriterio, cosa que me gusta, pero despois a realidade, que está me vindo á cabeza varias compañeiras que non vou citar, que se ven na situación de que contratan no verán para resolver, empezan en Semana Santa, para resolver tema de turismo e rematan agora, están de vacacións estes días. E iso é un problema que tendes que arreglar, que está na vosa man. De que o personal, dispós, eu xa o comentaba outro día, eu renunciei a estar nos tribunales de selección do personal, e que me cae a cara de vergonza. Porque vexo a xente, levo 15 anos e traballei con 15 compañeiras. Ao final son sempre as mesmas xente, uns caen mellor e outros se caen tamén, pero bueno, oye, profesionales, eu non tuve en queixa cos meus compañeiros, cos que levo traballando no meu destino, nunca tuve ningún problema que non poderamos resolver. E eu, sinceramente, o sea, pásanos fatal, presentándose todos os anos ás plazas. De verdade, o sea, que eu me sinto peor que elas. E este ano decidín renunciar, o sea, xa non participo desa situación porque me parece surrealista e parece inhumano para elas.
e vos pedides, queredes proxectos, queredes tal, pero a situación é que, quer dicir, a xente está puteada. E iso está na vosa man intentar cambiarlo. E xa... Xa non bueno, quer dicir, na medida do posible. Iba a decir, hai competencias. E unha última crítica constructiva, espero. Esas jornadas non se coñeceron, é dicir, eu coñecina porque un compañeiro participou e me dixo colateralmente que viña a dar unha charla. E dixo, coño, de que vas, tal? Non, un tema de museo local e tal. Hostia, pois estou interesado. E resultoume bastante complexo poderme matricular. E este é un tema moi interesante, que hai moita xente metida a museos, que estou seguro que non souberon da xornada. E eu recibo a diario correos da Diputación con temas de toda índole e non recibín nada de información respecto desto. E con isto xa remato. A ver, sí. O que dixe no principio é unha realidade. O sea, agora, polo menos, estamos nun contexto no que a persoa que temos no outro lado escoita. Entón, todo isto que estás dicindo, precisamente estas xornadas, a idea, o obxectivo, era escoitarvos a vos. Entón, non te preocupes que todo o que estás a dicir, eu non te vou dar unha solución, nin vou facer a lista dos Reis Magos, porque sería deshonesto e mentiroso. Pero sí que que o debate se abre, sí, eso sí, garantizo. Vale. Eu para apostillar, empezando por o último tema, a verdade é que coñecín a Sabela este mesmo ano, nunha reunión onde eu dixen que básica a formación, que había que facer un curso, e a min o que máis me extrañou do mundo mundial foi que en menos de 6 meses esta muller que teña al lado liara pois a quen tivera que liar e organizar en tan pouco tempo, non? Pois unhas xornadas como estas, isto primeiro. Segundo, efectivamente, o personal de museos temos que ter unha dignidade, non? Dignidade para as compañeiras, dignidade, pero sobre todo dignidade para a comunidade. Comunidade que tamén necesita que as compañeiras que sustitúan a compañeiros en días feirados, non? E ademais que esas compañeiras e esos compañeiros abran os espazos para a comunidade e interactúen con a comunidade. Eu penso que é o resultado a onde temos que chegar con esta rede de museos da Deputación Provincial, facer unha rede tal que ter a comunidade vencellada en todo momento. Que non vai a ser o ano que ven, iso seguro, hai que cambiar formas e hai que cambiar miradas. Pero para min, estas xornadas, que por desgraza tamén coincidiron con outras non en Pontevedra moi interesantes, pois sí, pero para min esta é a primeira non miga de pan nin pedra no camiño, non, pero si unha baliza, non, que te vai indicando. Eu veño da montaña lucense, ali as balizas, non, cando hai brétema, cando hai moita neve, son as que é onde te tes que ir fixando, non? Pois esta primeira baliza marca, non, un antes e un despois, e non por nós, sino por vos, por as voces que dende ali estades sacando, e dende aquí e dende casa están escoitando. E sobre todo que eu penso que todas e todos os aquí presentes traballamos con o mesmo destino. Somos persoas que ademais, bueno, o mellor é por a dopamina, volvo ás drogas, non, e tal, non, que ao traballar co patrimonio monumental nos deixa enganchados, non, e enganchadas totalmente, e entonces o que queremos é a viabilidade, non, dos museos, e polo menos os museos abertos de par en par para a comunidade, que logo efectivamente traigan un PIB turístico impresionante e fenomenal, non, e aí está o noso ADN cultural dentro de tal, pero sobre todo para a comunidade, que ademais nesta Galicia interior, eminentemente apartada das inercias da costa e dese grande turismo, non, de grandes centros culturales e grandes
monumentos pois non o temos no interior e a comunidade do interior tamén quere cultura. Para ela tamén é un dereito. Unha última, que non quede aquí, o tema das jornadas. Porque en Galicia somos moi dados a facer empezar as cousas e logo non ter continuidade. Entón, emplázovos, na medida do posible, que isto non remate aquí, que haxa posibilidades de facer un segundo curso, xornada. Puedo prometer e prometo. A ver, insisto, hai unha liña política moi a pro de verdade da cultura, non teño por que dicilo, ainda que me paguen a nómina, sabemos que unhas veces están uns e outros están outros. Neste caso, pódese falar con eles, están abertos ás ideas, creo que se pode traballar moi ben. A miña idea, Antonio sabe que son unha mosca cojonera, perdón pola expresión, pero él sabe que podo estar zumbando e ao final conseguir, ou polo menos que me escoiten e conseguir que teñamos unha continuidade. Encantaríame poder dicirvos o que estamos a falar neste momento na sección, pero non quero facer spoiler. Vale, pero sí, non van quedar aquí. Ou tamén centros de interpretación? Están abertas, en principio, sí que o epígrafe enganoso é o que tamén o comentamos, porque realmente coa lei na man quedarían excluídas moitos centros culturais. Sí que eu penso que, aunque hai certos tipos de centros que se crearon un pouco como champiñóns, que non respondían realmente a unha realidade do territorio, dereito teñen todos. E todos poden presentarse. Despois, tipo de ser o centro de interpretación da nariz esquerda, sin embargo, facer un bo proxecto da comunidade, facer un bo traballo, e ao final arraigas. Non sei. Anticiparon no comentario que iba a hacer, efectivamente, si estaban abertos a todos, porque nos atopamos cunha realidad. Os cartos públicos son limitados, e as axudas deberían ser destinadas a un objetivo claro. Si queremos museos serios, ou se sigue facendo a vista gorda, e entonces temos museos etnográficos porque todos os alcaldes queren facer algo no seu pobo co primeiro edificio abandonado. Sei que a Diputación é unha administración que defende os intereses dos concellos e eu traballo para unha administración, por lo tanto entendo un pouco como vai o mecanismo, pero debería haber certo control. Igual debería haber certo control cando se dan as axudas para contratar personal, porque é a insistencia de sempre. O turismo, acabades de dicir vos, e está o mundo da cultura che de chascarrillos sobre o mundo do turismo. O turismo era un público máis e de repente eras Dios. Os museos teñen uns principios básicos definidos por lei e o turismo tamén é un deber que cumprir, pero non é o principal dun museo atender o turismo. A principal función dun museo son moitas outras que tamén veñan recollidas pola lei. E ás veces nos atopamos que cando se contrata desde o mundo da política, pues para a oficina de turismo tiene que ser de la tecnología de turismo, pero para museos quiero un cardiólogo e te pongo un callista. Non, señor, eu non lle teño por que estar explicando todos os anos a unha persona como funciona o museo, porque xa bastante traballo temos. Cando digo eu, era nós, porque bastante traballo temos. Que hai que respetar unhas limitacións de aforo, porque o importante non é meter un autobús de persoas dentro da sala, senón que as persoas entren con cuidado para o patrimonio e, sobre todo, con intención de que lle expliques o que van a ver e o entendan. Non simplemente hacer 15 minutos para recibir o autobús e que vayan al baño. E iso que está pasando nos concellos da costa. E todos sabemos da existencia de concellos que crean presuntos museos que por lei estarían en ilegalidade. Non poden utilizar o término museo. E se están presentando ás solicitudes da Diputación porque os temos ao lado. Entón, eso é competencia desleal, pero competencia desleal profesionalmente e políticamente. Sei que nos están escoitando na Diputación e debería ser un matiz, porque os que xa estuvemos en política antes, cando pedíamos personal para a oficina de turismo, era para turismo. E cando era para o museo, era para museo.
E cando para a biblioteca, para a biblioteca. Hai unha cousa que se chama un currículum profesional e un sistema universitario que dá titulacións e xente moi formada que está no poro e puteada. E volvo a dicir o mismo, o turismo é importante, pero aí é moi larga, non solamente o punto. E con respecto a outra cousa, sí, efectivamente, mosca cojonera tú e mosca cojonera yo, dicir, a xente de cultura e a xente que estamos nos museos como grandes sufridores, pois estamos sempre neste centrifugado de ideas. Sí, sería bo insistir, eu xa insistei no seu momento, pero sería bo insistir en que, a parte das axudas á contratación de persoal capacitado, por favor, e non me queixo polo que teño eu, vale, non me queixo polo que teño eu, pero que vexo que hai cerca, e o que non está cerca. E a outra línea sería unha axuda para equipamentos ou para facer pequenas reformas ás veces. Agora, a Diputación desde fai uns anos pois crea o POS, entón, bueno, se dá unha cuantía para cada concello e que cada concello reparta. A ver, sabemos o que pasa nos concellos, e se é un concello pequeno, máis todavía. Ou como Compostela, que está empeñada na turistificación. Se es para pavimentos e se es para asfaltados, estupendo. Pero se es para un equipamiento como un museo, no, por favor, que eres el último de la lista de espera. Entonces debería haber unha línea específica tamén de axuda para... Porque a veces, viste de logo fai un momentiño, non se trata de grandes obras, non se trata... Pero con que teñas un pouquiño, podes hacer un mundo novo. Gracias. Comencemos pola desinfección. Bueno, por suposto, parabéns para as xornadas escoitades. Quería decir outra cousa. Vamos a ver, que é importante que non se tocou aquí. A marxe desas axudas para a contratación de persoal para os museos que moitas veces ten unha deriva turística clarísimamente, hai un aspecto moi importante que necesita da coordinación interinstitucional. Non falo da Diputación só, falo das universidades, falo da Xunta de Galiza, que é, por exemplo, a creación de unha bolsa de bolsas para a catalogación do patrimonio. Básico. Desde fai moitísimos anos, 20 anos, hai bolsas para a ordenación de arquivos municipais. Sí. A Xunta tiña, bueno, polo menos eu fui un bolseira beneficiaria, aquí hai algunhas persoas que participaron do inventario xeral da Xunta. O sea, quero dicir, existiron. Pois asumo a miña descoñecemento desas axudas. Coido que non son tan públicas como as axudas... Non digo que non sean públicas no sentido de que estén publicadas. Quero decir que non teñen, gracias Ana, que non teñen a visibilidade que teñen as bolsas en arquivos municipais. Porque eu son docente, pasaron por meus bastantes alumnado, e non teño ningún alumno, non coñezo ningún alumno na Universidade da Coruña que disfrutara dunha desas bolsas. E sei que o patrimonio cultural en sentido amplo, en moitos casos, deixa moito que desexar o inventario do mesmo. E iso tradúcese, e non falo obviamente mal de nin, tradúcese despois, por exemplo, nos poxóns, etcétera, etcétera. Sí, a ver, eu estou, para min, por eso foi unha das cousas que me encantou da proposta de Araceli, o tema de documentación da ponencia que tivemos o outro día, do relatorio, porque considero que é o básico saber, o primeiro é saber o que tes, pero non solamente, senón porque ademais despois podes xogar con el, permíteme a expresión, e visibilizalo, porque eso é fundamental. A Xunta fai esas bolsas, existen, están aí, é verdade que hai moi poucos centros que formen parte desas bolsas, polo menos tamén é certo que estou xa moi maior, pero cando eu estaban as de Lugo, por exemplo, as do Museo Provincial, que agora xa non están, e temos un problema de base, non solamente pola base de datos famosa de Access a que puxo Ana no PowerPoint seu, senón porque aínda tendo esa base que está moi antiga e que non serve a día de hoxe para as necesidades que hai dos museos, non está formada a xente sobre ela.
Sí que é certo que nós, a xente que formábamos parte das bolsas, dábannos un curso rápido de 3-4 días para entender como funcionaba, porque despois toda esa base xuntase na Xunta. E teño que dicir que as compañeiras do Servicio de Museos da Xunta sempre están ao teléfono, sempre. E escoitan, e responden, e axudan. Pero sí que é verdade que moitas veces nos concellos, por falta de coñecemento destas bolsas ou por falta de persoal, metían a calquera persoa a cubrir esas bases e claro, o resultado é para botar as mans na cabeza. Hai que facer unha revisión. Pero eso sí que é unha competencia clarísimamente que asumiu a Xunta. Esperemos que o que nos explicou a compañeira do Servicio da Xunta o ano que ven se cumpra. Non quero poñelo en dúbida, espero de verdade coa corazón na man que o fagan. Pero aquí me percebe un mal, perdoade. Eu estou falando do patrimonio que xestionamos. E despois está o patrimonio que non está dentro dos museos. Está o patrimonio que está nun territorio. Sí. Por eso dicía que non estaba fixando foco nos museos. Non estaba falando, digamos, do inventario das pezas patrimoniais que conservamos, que intentamos vivificar desde os museos. Estou falando que hai un patrimonio vivo e nós formamos parte, digamos, prestamos un servizo cultural que ten que sair fora do noso museo tamén. Por suposto, pero... Eso, claro. A ver, en principio... Non estaba falando en clave museos, non estaba falando en clave museos. Quería ir máis alá, estaba falando en clave de patrimonio cultural. O coñecemento do patrimonio cultural vai a redundar en beneficio noso. Evidentemente, pero eso penso que ninguén o pon en dúbida. Quero dicir que boto en falla que realmente non podemos, o sea, se nos metemos na coctelera turismo, patrimonio e cultura, hai que traballar moi ben eses ingredientes, porque pode salir un prato que sea incomestible. É que xusto neste foro no que estamos creo que non vas a escoitar a ninguén que te leve a contraria. Tampouco quería. Tampouco pretendía. Quero dicir que é fundamental esa rede que parece que sae daqui o propósito de crearse. É fundamental esa rede de museos locais. É fundamental. É fundamental, por qué? Porque aparte de queixarnos de novo en familia, van a sair propostas interesantes. Pero hai que incidir que os museos locais deberamos axudar a que a comunidade, a que o territorio soubese que hai un patrimonio fora de nós que está aí, que hai que coñecelo. É que, bueno, só é un apuntamento no tema do turismo, incidimos moitísimo no turismo. O turismo vai seguir, non vai parar. E a cuestión tamén é a adaptación da institución do museo a eso, e aí é onde se xoga, porque é que non chegamos a isto do turismo por casualidade, que levamos moitos anos con isto, por eso manda tanto a cifra e manda o espectáculo. Entonces aí a adaptación da institución, o sea, cada institución ten que adaptarse, porque non é o mesmo turismo da Laracha que o turismo de Santiago. Existe ese turismo, eso está aí. Bueno, por decir un exemplo, non? Ou noutro lugar, non é o mesmo camiño de Santiago que a Quisquerquernis, quero dicir, é que é diferente, cada territorio ten, e cada institución, cada museo, cada centro de interpretación ten que adaptarse a eso, porque está claro que non vai parar, vai seguir, e por eso, ás veces, por eso, este proceso que estamos vivindo agora de adaptación, bueno, que ven dentro dese espectáculo que se xerou, que as grandes institucións xeraron, porque se fan exposicións de espectáculo para pasar a cifra, pero que levamos anos con isto. Nesta cidade tamén, nesta cidade se fixeron exposicións de espectáculos para pasar a cifra. Bueno, o caso máis claro foi a exposición de Dalí no Reina Sofía, que é a máis visitada na historia, que é absolutamente espectáculo. Entón, pois, esa adaptación é moi importante, vamos, a mí me parece, aí se xoga moito... A ver, eu vou romper unha lanza a favor do turismo, porque de verdade que é un tema moi complexo, penso que hai que meditarlo, e que ademais nos vai pasar como na historia contemporánea, sabes, que necesitas un tempo para meditar e dicir, que pasou? Pasoume o tráiler por enriba. A miña lanza a favor do turismo, se non chega a ser polo turismo moitas veces, moito patrimonio teríase perdido.
Pero estou, vamos, convencida non, convencidísima. E, de feito, moitos museos que hoxe en día poden ter unha solución, ou centros culturais, ou centros abertos, ou o que sexa, creáronse ao mellor co obxectivo do turismo, pero, ao final, están a protexer o patrimonio, se fan ben. Claro, o problema é en que manos de quen e de que forma. Por eso a importancia dos aforos, a importancia da conservación preventiva, quero dicir, pero o turismo non vai desaparecer. O que ao mellor temos que falar entre os distintos sectores é como vamos a levarnos, xa que esta amizade vai a seguir moito tempo, vamos a intentar colaborar, establecer estrategias de beneficio común, se queres, sabes? Pero sí que entendo que para min o tema do turismo teño unha relación persoal, agora falo como persoa persoalmente, teño unha relación amor-odio con el espectacular, porque ao final cabo eu tamén sou turista. Quero dicir... Sí, Sabela, pero a ver se me entendedes, é dicir, o Museo Marea desde que falo non temos un problema co turismo, todo o contrario, quixéramos ter máis turismo. De feito, somos punto de información turística. E o que quero dicir é, por exemplo, o boom dos roteiros. Sí. O boom dos roteiros. Ben, bueno, o Son ten uns roteiros de natureza estupendos, moi bons. O Son ten un litoral moi fermoso, de acordo? E ten unha serra. Ben, eu boto en falla, por exemplo, que eses roteiros non teñan máis contido cultural, patrimonial. É dicir, a ver se me entendes, non é unha competencia miña. O que quero dicir é que posiblemente os investimentos públicos sabemos que son limitados e seguramente canalízanse máis para certos produtos turísticos que para certos produtos patrimoniais que coido que estamos máis próximos museos a eles. A mellor eu estou equivocado ca miña visión do museo. No. Pero non vou entrar aí. É o que quería dicir. No, tes razón, pero hai moitos roteiros, moitos investimentos que se fixeron para eles, que podería haber outros mellores, non digo que non, por suposto, e outros intereses máis fortes, que en 3-4 anos desapareceron e prácticamente o único que queda é unha sinalización tirada polo chan, porque a comunidade nin se veía representada, nin o aproveitaba, nin o utilizaba, nin avisaba cando o zarzal o comía. Estamos na mesma ao final. Se ti descoidas a comunidade, xa podes facer o produto turístico máis bonito del mundo mundial, que acabará tirado no chan. Vou coller a palabra porque, compañeiro, tes toda a razón. O sea, dende hai 20 anos, ou incluso poderíamos ir ao 93, non? Cando empezo o Xacobeo e empeza a despuntar o boom turístico da Galiza, as máximas administración que temos no país empeza a dar un volco que vai levar a que no 2016, se non lembro mal, haxa unha lei que impida ás persoas como eu, investigadoras de diferentes pezas móveis da nosa terra, do noso país, me proíben falar públicamente de iso. Por exemplo, eu, experta, non, en platerías, Mestre Esteban e tal, non podo. Se vos levo a vos e eu cobro, por iso non podo. Por que? Porque están os guías turísticos. Aí é cando o PIB, vale, o PIB do turismo leva a crear un lobby tan sumamente importante que nin sequera o Conselleiro de Cultura pode paralo, sendo compañeiro da miña mesma universidade que é de mestre de Xeografía, non aproba ese decreto que deixa as persoas como a min ou as arqueólogos que non poden estar a pé de zanxa comentando outras historias e gañándose o seu soldo, non? E entonces sí que hai un movimento que parece que os recursos culturais do noso país van enfocados única e exclusivamente ao rédito do turismo, porque invirte un PIB. Por eso as axudas, eu este ano alegreime, de feito, e o puxen moito en valor na reunión, porque eu fui unha das persoas que as axudas para os museos se tiñan que adiantar. Polo menos que a nosa comunidade gozara do museo aberto dende abril, xa non pido máis.
Non, pero polo menos dende abril, cando xa empeza outra climatoloxía, cando a xente se pode xa desprazar en carro millor, non, polo país, pois que abran a partir daí. Por qué? Porque ao fin e ao cabo, a cultura é un dereito. Volvo outra vez ao título e o que dixo aquí cando abriu as xornadas, que moi ben falado, non, polo deputado da área. Todas e todos precisamos da cultura. Xa estemos eu que sei, en Monfero, no máis alto, non, da miña aldea, ali na Virxen da Cela, ou estemos aquí en unha cidade cosmopolita onde ten todo a cultura, non, casi reunida ás súas portas. Por eso, que o importante é a comunidade. Cando a comunidade está integrada, a comunidade avisa, a comunidade limpa, a comunidade se ofrece. Cando non está integrada, é cando as cousas van a ir ao monte. E claro que moitas veces nós, sin ser educadoras, vale, ao millor temos que educala tamén. Por qué? Porque dentro da cultura sempre foi academicista, esnovista, silencio e boato. E hai que ir a preguntar que se necesita, deixar entrar, facer novas sinerxias, moverse e, sobre todo, xa pensando por qué? Porque realmente, dende a administración máis poderosa do noso país, non se conta con a comunidade, se conta por o PIB. A cultura vale porque hai turismo cultural e porque trae un PIB. Por eso que a comunidade, en todo momento, ten que partir de estar metida na nosa óptica e, sobre todo, porque elas e eles son depositarios, como dixen eu, é a primeira rede, igual que os museos, igual que o patrimonio inmóvel, o aire libre, é a rede básica do patrimonio cultural. Si perdemos a comunidade, para min, o perdemos completamente todo. Vale, eu quero isto a título persoal, está o colexio, o Codoli, que pode que estivera moi parado, pode que non funcionara ata aí uns anos, pero agora, a raíz do tema dos guías, que é unha das súas reivindicacións, temos o colexio, temos unha sección de museoloxía, temos unha sección de arqueoloxía. Ao mellor os profesionais tamén temos que facer forza, de alguna forma, buscar os nosos foros de encontro onde poder, estar fortes a hora de reclamar determinadas cousas. Non sei se me explico. Quero dicir, os guías, nós non podemos facer visitas guía. Vale, pois, eles tampouco poden facer unha visita pedagóxica, porque non teñen o CAP. Algúns deles o terán, igual que algúns de nós temos o carné de guía. Quero dicir, que temos as nosas ferramentas de traballo, e temos os nosos propios estructuras profesionais. Utilicémolas. Si non, creo que vai sendo hora de rematar. Sí, porque vou a ter os meus 3 minutos de gloria. Prometo ser breve e vou a ler unha conclusión final. Para pechar as xornadas, gustaríame dicir unhas palabras. Vou a intentar sintetizar un pouco todo o que dixeron os participantes e, por favor, que tamén quero agradecer a participación de todos. O punto de partida destas xornadas é a realizar unha diagnose do museo local e das súas necesidades. Gracias a Luís Graus e a súa fina ironía conseguimos chegar á conclusión de que é imposible chegar a unha conclusión sobre que significa ser un museo local. As nosas realidades son moi diversas, tanto desde o punto de vista estritamente museístico como desde as cuestións máis circunstanciais. O que sí temos moi claro son as nosas necesidades. Os museos locais son depositarios dun patrimonio que, como explicou Andrés Usillos, Encarna Lago e José Manuel, que temos aquí, debe ser emocional. Debe conectar coa vivencia das comunidades as que debemos tanto desde o punto de vista da difusión como da investigación e da conservación. Sen embargo, os profesionais
resultanos moi complicado cumplir todas estas obrigas. Vémonos limitados, superados, condicionados por esa realidade de museos unipersonais que tan ben se definiu aquí, que levamos bastante tempo falando deles. Non somos quen de chegar a todos os lugares, a todos os obxectivos que nos gustaría, e sentímonos frustradas e pouco recoñecidas a pesares dos esforzos. Pero todo isto é imposible sen persoal suficiente, ben formado e con estabilidade no seu posto, sen colaboración entre administracións públicas, para que as máis pequenas podan chegar máis alá do que permiten os seus recursos, sen unha noción clara por parte da sociedade e dos seus responsables públicos do que é un museo e do que este pode ofrecer. Por sorte, vemos con sana envexa unha realidade distinta e posible, como ben nos explicaron desde as deputacións de Lugo e de Barcelona. Pódese traballar en rede, compartindo esforzos, recursos, ideas, patrimonio. Pódense poñer en marcha exposicións innovadoras e desafiantes, ou situar os contidos do museo a disposición de todos os públicos, tanto nas salas como mediante tecnoloxías digitais. Pódese preservar o noso patrimonio, descubrir cousas novas e cumprir coa nosa función social. Coñecimos exemplos de compañeiras e compañeiros que a base de esforzo e compromiso persoal están a facer cousas moi interesantes. Por iso, non quero quedarme co negativo. Imos a dar remate a 3 días intensos de reflexións alrededor do museo local. 3 días intensos e interesantes, que espero que foran. Tanto polos relatorios como polas conversas posteriores, polas cuestións e as pequenas satisfaccións compartidas, e sobre todo por coñecervos, vernos as caras e comenzar a tecer rede, e sair da soidade que a veces podemos sentir os e as profesionais. O mellor destes 3 días foi coñecer a todas as persoas que facedes os museos locais posibles. Moitas gracias a todos.